Moi ben, bos días a todos. Bos días a todos e todos, membros do Pleno da Deputación de Lugo. Prégolle silencio. Bos días a todos e bos días ás persoas, aos homes e mulleres que veñen hoxe a esta sesión plenaria da Deputación. A benvida para todos eles. Empezamos a sesión plenaria do día de hoxe. Señor secretario, co primeiro punto de orden do día. Aprobación. Se procede da acta da sesión ordinaria celebrado o día 24 de febreiro de 2015. Moi ben, non hai ninguna cuestión sobre o pleno. Quero tamén aproveitar para manifestar sentido pésame polos fallecementos que afectaron tamén a institución, especialmente a do propio presidente, o que foi presidente da Deputación de Lugo. Silencio, por favor. Aquelas outras persoas, como concelleira do Grupo Popular no Concello de Lugo durante moitos anos, Pilar Iglesias Osorio, a presencia tamén de funcionarios desta Deputación, traballadores desta Deputación, e tamén, como non pode ser de outra maneira, o pésame para todas as familiares e amigos das vítimas do tráxico accidente que se produxo a semana pasada nos Alpes. Para todos eles, o noso máis sentido pésame e o noso recoñecemento eterno. Seguinte punto de orden do día, señor secretario. Proposta de integración desta excelentísima Deputación Provincial na rede digital de seguridade e emerxencias de Galicia. Sobre esta cuestión hai debate ou non hai debate? Por tanto, entendo que deduzco que hai unha aprobación por unanimidade do Pleno. Aprobación por unanimidade. Siguiente cuestión. Proposta de aprobación. Se procede do protocolo de colaboración entre esta excelentísima Deputación Provincial e a Universidade de Santiago de Compostela para o proxecto Escola Agropecuaria. Alguna cuestión? Vai haber debate sobre esta cuestión, pois, por tanto, apróbase ese protocolo que permite a Deputación de Lugo e o Ibader desenvolver un proxecto para o antigo espacio de San Rafael en Castro. Siguiente punto de orden do día. Delegación na Xunta de Goberno para a aceptación da cesión da parcela número de referencia catastral 0832115PH403S para o obxecto de construir centro de día no concello de Ribas do Sil. Hai algunha? Nada, por tanto, tamén se aproba por unanimidade. Seguinte asunto. Proposta en relación co escrito do alcalde do Concello de Abadín solicitando unha prórroga no prazo de execución da obra número 1 do POS de 2013, acondicionamento e mellora accesos de Moncelos a Carrizal, estrada LU 0102. Esta cuestión tampouco unanimidade. Siguiente punto de orden do día. Proposta de aplicación do superávit a reducir o nivel de endebedamento neto e modificación do orzamento mediante baixa por anulación e suplemento de crédito. Moi ben. Ten a palabra polo Goberno doña Pilar García Porto. Moi ben, moitas gracias, señor presidente. Bos días a todos e a todas. Para min é unha satisfacción traer unha vez máis a este pleno boas novas económicas para a Deputación de Lugo. A proposta que incluímos neste punto é, en resumen, unha modificación orzamentaria que ten dous efectos. O primeiro deles é que anulamos a operación de crédito bancario, que vostedes xa coñecen, por importe de 3 millóns de euros, que foi aprobada co orzamento de 2015, e substituímola polos fondos do superávit que se obtiveron do exercicio 2014. Así, garantizamos os investimentos que están afectados por esa operación de crédito e que son unha achega de 750.000 euros á Administración Autonómica, outra achega aos concellos de 526.220 euros e 1,7 millóns de euros para a conservación dos 4.200 kilómetros da rede viaria provincial. O segundo efecto que produce esta modificación orzamentaria é que destinamos a outra parte do superávit a amortizar débeda financiera de xeito anticipado. Saben vostedes tamén que, ademais deste asunto económico, no pleno de hoxe damos conta de outras boas novas. É unha información que vostedes xa teñen porque vai incluída nas dacións de conta que dá a presidencia a este pleno.
Pechamos o ano 2014 cumprindo co obxectivo de estabilidade orzamentaria, coa regra de gasto, co que queda garantizada a sostenibilidade económica da Deputación Provincial de Lugo e axustámonos ás disposicións da Lei Xeral de Estabilidade Orzamentaria. Tamén hai que dar outro dato, e é que o prazo medio no que estamos pagando os provetores desde esta institución no ano 2014, ese prazo medio foi de 8 días, que está moi por debaixo dos 30 días exixidos pola lei. Pechouse esa anualidade o ano pasado, 2014, cun endebedamento total do 26%, que cumpre tamén coa Lei de Estabilidade Orzamentaria, e mantemos un satisfactorio nivel de execución do orzamento que acada un 80% no exercicio 2014 e que son 3 puntos máis que no 2013. No relativo a este punto, nada máis. Moitas gracias. Parte do Partido Popular quer intervir? Sí, 6 minutos máximo. Bo día a todos os membros da corporación e as persoas que nos acompañan. En nome do grupo que represento, súmome, por suposto, as palabras de pésame para todos os familiares das persoas falecidas que citou o presidente. Neste punto, o Grupo Popular non vai a votar a favor, vai absterse, e si considera preciso facer 2 ou 3 puntualizacións. A xestión económica ten que ir parexa a xestión do exercicio das competencias da institución que preside o señor Besteiro ca colaboración do Bloque Nacionalista Galego. Sería absolutamente inadmisible, inexplicable e incomprensible que os números fosen doutro xeito, tendo en conta que a xestión de competencias que leva a cabo esta institución é absolutamente irrespetuosa con 43 dos 67 concellos da nosa provincia. Pero sin estenderme demasiado, porque normalmente vostedes presumen dun exercicio económico brilante sin sempre recoñecer que recibiron unha administración absolutamente saneada, cunha solvencia digna de aplauso. Non vai ser así nun futuro. Resulta chamativo, sobre todo nesta última legislatura e sobre todo nestes 2 últimos exercicios presupuestarios, o que podíamos chamar a fuxida do dereito público que está a levar a cabo esta institución. Aquí traemos unha operación dunha transferencia á Sociedade Urbanística Provincial, a Suplusa, de preto de 9 millóns de euros para cancelar unha operación de endebedamento que supuxo a construción das residencias, esas que non están en funcionamento, pero xa están inauguradas. Poderíamos citar tamén que non é obxecto de modificación orzamentaria, pero que tamén é significativo, as encomendas de xestión que se derivaron a outra entidade dependente desta institución que é a Fundación TIC. Se facemos unha suma da cantidade de diñeiro público que se evitou xestionar por esta institución derivando a estes organismos, vemos claramente que o que se estaba intentando era potenciar institucións paralelas en donde había unha opacidade nas contratacións que quedou públicamente demostrado ca renuncia dos traballadores que recoñeceu públicamente que foi contratado sen ningún proceso de contratación e asignando recursos públicos sin un verdadeiro control propio da administración da que nosotros formamos parte. Iso que económicamente é moi importante, xurídicamente é moi criticable. E só obedece a unha intención, que é precisamente escapar dos controis públicos. Esa é a forma que teñen vostedes de xestionar. Agora, aquel quilómetro cero que indudablemente foi un exemplo de oscurantismo, de dúbidas na xestión de pagos, etcétera, deixaron de facelo con esta institución e derivárono á Fundación TIC. Entón, en xestión económica, dixenllo en moitas ocasións, eu entendo que vostede ten que defendela porque é a súa área, pero os números non a respaldan e as formas tampouco.
Neste caso, a maiores dunha falta de planificación, porque difícil é facer unha modificación orzamentaria, salvo a reducción de endeudamento, cando van 3 meses solamente do exercicio orzamentario, que estamos en marzo do ano 2015, pois máis difícil de explicar esa fuxida do dereito público que levan vostedes practicando, especialmente na segunda legislatura. Esa realmente é a vosa carta de presentación. Ben, ten vostede un segundo turno, se o estima conveniente. Sí, moi... A señora Candia, unha vez máis, ven a facer aquí unha mezcla de todo e a falar de todo o que lle apetece menos do que toca, que é a economía da Diputación, e os mítines están moi ben en campaña, pero non agora, o que hai que facer é traballar e dar as cifras reais desta Diputación de Lugo, que é o que nos corresponde a nós, e a vostedes, pois, se non lles gusta, que parece ser que é o que nos atopamos enfrente, pois sentímolo moito, pero as cifras reais aválannos. E eu teño que dicirlle, ademais, que as competencias dende esta Diputación estamos dispostas a asumilas sempre cando non se fagan a volta de decreto, que é o que fai habitualmente Núñez Feijóo con esta casa. Núñez Feijóo levantase un día, firma un decreto e pásanos unha competencia sin consignación económica. Unha e outra e as que lle veñan a gana. E vostedes aquí o único que fan, non xe de ter un compromiso serio e riguroso coa provincia, é vir a defender o seu partido na Xunta de Galicia. Mais alá desto, vostede fala de que nos deixaron unha Deputación completamente saneada en débedas. Mire, se non tiveran débedas, cando nos chegamos aquí non teríamos que estalas pagando a día de hoxe. Iso creo que o entende calquera, non? Estámolas amortizando precisamente porque vostedes se dedicaron a deixarnos unha Deputación ben endebedada. Mire, os datos son os que son. Nos, aparte de darlles conta a través das dacións de presidencia, ofrecemoslles ao comenzo da miña intervención un breve resume da situación económica da Deputación e simplemente destacar unha vez máis que somos a 6ª Deputación máis transparente de España. Polo tanto, se vostedes son os datos oficiais, señora Candia, pode rir todo o que queira, pero son os datos oficiais. Se vostedes non teñen acceso a máis datos é porque non traballan, non porque esteñan á súa disposición. E a maiores deso, esta institución está á cabeza das deputacións de Galicia en canto a execución orzamentaria. Moitas gracias. Moi ben, polo Partido Popular, desexa facer uso do seu segundo turno. Sí, 3 minutos máximo. A puntualización do decreto de servicios sociais non me tome a mal, porque, sinceramente, despois das veces que levamos debatido no pleno desta corporación sobre este asunto, resulta un pouco insultante que vostede non se dera conta todavía que o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia lle dixera que o decreto que fixo o presidente se axustaba a dereito e que a institución, a única de Galicia, que non estaba pagando axuda no fogar ás persoas que o precisan, os necesitados, diñeiro que se destina directamente aos necesitados, era a Deputación Provincial da que vostede forma parte nunha área de goberno. Por certo, claro, se non me escoita, despois é difícil que poida entender o que lle estou dicindo. O decreto de servicios sociais axústase á legalidade e a única administración de Galicia que non o está cumplindo son vostedes. É importante tamén decirlle que debería de revisar a data dos préstamos que vostede está cancelando, porque, concretamente, a operación de endebedamento máis elevada de 9 millóns de euros foi contratada no ano 2011, no que vostedes tiñan responsabilidades de goberno. Dito isto, porque hai unha falta de documentación importante nesta segunda intervención de vostede, señora Porto, recórdolle como empezaba a miña primeira intervención. O Partido Popular preocúpalle que vostedes pretendan desviar diñeiro público a entidades que teñen menos mecanismos de control. O Partido Popular preocúpalle porque vostedes están xestionando a través destas institucións, fuxindo, como lle decía, dos mecanismos de control, fuxindo, como lle decía, dos procesos de contratación respetuosos ca legalidade, como é o caso de Suplusa, están inyectando unhas cantidades de diñeiro absolutamente desorbitadas. Iso son as cifras, pero tamén temos a obriga de recordarlle, porque representamos a unha parte da poboación o suficientemente significativa como para que nos escoite, basicamente porque é a mayoritaria,
que esta institución non está asumindo as súas competencias. Si está atendendo a 17 concellos de 67, terá que entender que, como mínimo, non pode incrementar o endebedamento, porque realmente está lle dando as costas non xa os alcaldes, que yo tiño dito en moitas ocasións, non xa ten a rede viaria nun estado absolutamente intransitable, senón que tamén, e facendo precisamente uso do exemplo que vostede puxo, están deixando de atender as axudas a dependentes. Vostedes, que tantas leccións pretenden dar en todas as áreas nas que teñen competencias e nas que non, os datos que lle estou dicindo sabe perfectamente, vostede que di que traballa tanto, que non me desvío ningún céntimo. Siguen sin cumplir o decreto de servicios sociales e adeudanlle aos concellos da nosa provincia máis de 8 millóns de euros. Non cumplen a normativa de aplicación nin siquiera a lei que vostedes desenrolaron e, aínda encima, pretenden derivar, e fano, de feito, derivando diñeiro público a entidades que escapan de control e de fiscalización propio desta institución. Son unhos malos xestores. Pode facer o último turno, aínda que inicio que vou facer unha reflexión sobre esta cuestión. Pero, bueno, cerre vostede que é o seu dereito e, ademais, o fai moi ben. Moitas gracias, señor presidente. A verdade é que a señora Candia é bastante osada, non? Con as palabras que está empregando na súa intervención. E máis, unha vez máis, pon encima da mesa o pouco traballo que fan. Eu non dixen que eu traballara moito, señora Candia, eu digolle que usted traballa pouco, que é ben distinto. Mire, vostede ven aquí a dicirnos hoxe, parece que ven buscando algún tipo de titular con que a Deputación deriva cartos. A que deriva cartos? A Suplusa e a Fundación TIC, que son órganos desta propia Diputación nos que vostedes participan, nos seus propios órganos, bueno, participan cando van, porque a súa ausencia ven sendo habitual tamén neles, e non traballan o suficiente para controlalos, forman parte desa transparencia da Deputación de Lugo, vostedes están representados neles e non teñen máis documentación porque non traballan o suficiente. Eso era o que nos viña a dicir hoxe o pleno en materia económica, pois quedouse ben pobre, señora Candia, permítame que eu llo diga así. Mire, eu non lle vou a repetir os datos que din ao principio, simplemente dicir que estamos cumplindo con todas aquelas imposicións que o seu partido fixo dende o Goberno Central, que o estamos facendo ben, ademais, así o avalan os datos, e vostedes en materia económica, dende logo, a esta casa, non van a vir a darnos leccións despois de como a deixaron cando a perderon alá polo ano 2007. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias. Antes de proceder á votación, vou a facer un comentario sobre esta cuestión para centrar o que, non solamente polos señores diputados e diputadas que están hoxe aquí, sino polo público que nos está vendo, para que entendan que é o que vamos a votar aquí. O que se vai a votar aquí é simplemente unha decisión que creo que é histórica de que a Diputación de Lugo acaba no mes de xuño a débeda cero. É dicir, que non debemos ningún só euro en xuño. E isto é a operación que se está aprobando nesta sala de plenos, para que vexan que cae antes un mentiroso cun coxo, ou que un ignorante non sabe do que está a falar. Non se pode decir non vai a ser así no futuro se un sabe, e creo que hai documentación, e se non hai mecanismos para explicalo, de que o que se fai con esta operación é cancelar a débeda da Diputación. Esa débeda que nosotros no ano 2007, entre a débeda acordada, entre a formalizada e a que non estaba formalizada, ascendía a 120 millóns de euros. O que estamos a falar neste debate é de si cancelamos a débeda que ten esta Diputación. Isto é do que estamos a falar e o que vamos a votar. Por tanto, todos aqueles que durante anos estaban dicindo que íbamos a deixar a Diputación endebedada, se equivocan. Por iso digo que hai antes un mentiroxo cun coxo. Porque esta é a decisión que estamos tomando aquí, señores. Por si non o sabían ou si non estaban informados. E ese informo eu. Esta é a decisión que vamos a tomar. A próxima corporación non terá ningún tipo de atadura ni ningún tipo de lastre. Ningún de débeda financiera. Do que se debe? Ningún. Mal que lle pese aos agoreros que durante anos estuveran dicindo que levábamos mal as contas públicas. Silencio, por favor, que só escoitamos moi respetuosamente cando fala o Partido Popular, e o Partido Popular debe facer o mismo, aínda que non lle guste. Pero as verdades son así. Eu lles vou a dicir máis. Cada un dos diputados do Partido Popular, do Partido Socialista do BNG, cando remate esta corporación, terán un certificado individual
que lle señalará que non ten débeda esta institución, un certificado oficial, non un papel firmado polo presidente, sino un certificado oficial, para que o recorden o tránsito destes 8 anos e para que cando foron tan lixeiros falando se den conta de que as cousas non lle son así. E hai que traballar e hai que ser riguroso na planificación das contas. Así o estamos facendo nós. Por tanto, daquela débeda acordada de 120 millóns, en xuño do 2015 habrá 0 euros. Sin renunciar a ningunha das capacidades inversoras que tuvo a Diputación Provincial. Recordo cando desde esas bancadas se decía que poñer en marcha o Consorcio de Bombeiros era un marroncito. Isto recordo eu. Tampouco son... Gastor non tiña problemas de falla de memoria. Recordo cando deixamos sin pagar e non estaba pagado o canon enerxético, que foron moitas inversións. E recordo tamén as complicacións que tuvemos para levar adiante o programa social de residencias, con inversións únicas, como o centro de recría, con inversións propias, sin axuda de ninguén, aínda que a pesar que o demandábamos. Non renunciamos ao noso programa de inversión durante estes 8 anos. Eso sí, priorizando. Eu nunca renunciei a decir neste pleno de que íbamos a priorizar o programa social e de emprego frente ao programa de carreteras. Eu non me escondín para decirlo. E é verdad que fai falta máis inversións, pero entre servicios sociales e emprego me quedo con servicios sociales e con emprego, para atender as necesidades que teñen os ciudadanos desta provincia. Iso é o que se chama facer política e priorizar, e non simplemente falar por falar, porque ao final nos encontramos con ese problema. E en que cambia a situación da Diputación de ter débeda non ter? Pois cambia en cousas non menos importantes, Vanse deixar de pagar intereses e vanse deixar de amortizar a cuota dos créditos. Iso significa que esta Diputación vai ter recursos extras por 11 millóns para o próximo ano, co cal o programa social naide o podrá tirar abaixo, por si ten a tentación. Que eu estou convencido de que non, porque van a seguir gobernando os que gestionaron adecuadamente as contas públicas da Diputación. E non habrá justificación para non manter ese programa social, que é o que nos trouxo aquí e no que insistimos durante estes 4 anos. Os últimos, os máis duros da crisis, é onde respaldamos ese programa social. Por tanto, xa non habrá excusas de mal pagador para non cumprir ningún tipo de obxectivos. Por tanto, ve como lle digo antes que cae un mentiroso antes cun coxo. Porque é verdade. Porque a xente que está escoitando ahora ven a través da rede de internet ou ven o público está aquí e dirá oiga, pois a portavoz do Partido Popular non sabe do que está a falar porque se están dicindo que se está aprobando a consolidación da deuda cero e ela está dicindo que deixamos a Diputación endeudada, algunha cousa falla. E esta é a realidade das cousas que ten ben pouco que ver con esas cuestións. Por tanto, vanse deixar de pagar intereses e amortización de créditos. 2, lóxicamente, os propios remanentes que vaya generando a propia Diputación xa non terán que someter ao pago da débeda, xa se podrá invertir directamente porque non hai restriccións contables que condicionen a Diputación os seus inversións. E, en terceiro, cuidado, queda sin ningún tipo de género de duda que a sostenibilidade e a credibilidade contable da Diputación está ao marxen de calquer dúbida. Frente a outras administracións que durante os últimos 6 anos fixeron triplicar a deuda pública, que temos que pagar todos nós e os nosos fillos, porque a débeda pública que non se paga teñen que pagar as seguintes xeracións. Ninguén podrá decir que esta Diputación se gestionou da mão dos socialistas e dos nacionalistas de forma irresponsable. Por tanto, esa débeda, quero informalos, porque vexo que non están informados, o que vamos a aprobar é precisamente eso, a credibilidade das contas públicas da Diputación. E iso non é ningunha broma. E creo que é unha decisión política absolutamente responsable. A seguinte corporación, que eu confío, ademais, en que siga tendo a mesma orientación, non terá ningún tipo de ataduras en canto a débeda. Non terá que oír ningún tipo de comentario de si se debe ou non se debe. Non se debe nada, a cero. E, por tanto, algúns terán que saber retener a súa lengua cando non son capaces de tela e contenela. Por tanto, si é posible unha forma política distinta de facela. Claro que sí. Mantuvemos inversións e é certo, en algúns anos subimos un pico de inversión precisamente para facer política de crecemento. Recordarán vostedes que no ano 2008-2010 subimos e incrementamos a débeda de forma importante. E os seguintes anos fomos pagando a débeda, que é o que facelo, de forma responsable e planificada. Por tanto, seguimos sendo a Diputación que máis se invirte por habitante. E son datos oficiales. Aí están os datos oficiales. Lugo, 100 euros por habitante. A Coruña, 70 euros por habitante. Pontevedra, 67 euros por habitante. E Ourense, 66 euros por habitante. Por tanto, mal que lle pese a algúns, eu
quero compartir esta información, as positivas e as negativas, con esta corporación e ca xente que nos está vendo. Por tanto, ca votación, o que facemos é precisamente eso. E, insisto, eu, ao final deste mandato, lles entregarei a cada un dos diputados e diputadas deste pleno un certificado que certifica precisamente eso, que as débeda financiera desta Diputación, a que ten soportadas con créditos e con bancos, se cancela. E creo, señoras e señores, que nos tempos que corren é unha boa noticia, sin, lóxicamente, reducir as inversións políticas que nós temos comprometidos. Porque aquí vemos facer política. Non vimos simplemente a sumar 2 máis 2, que hasta ahora todos que estamos aquí, aínda que algunha vez o empezo a dudar, sabemos que 2 máis 2 son 4. Moitas gracias. Procedes a votación deste punto. Trece votos a favor, votos en contra, abstencións, 11 abstencións. Por tanto, proposta aprobada. Siguiente punto. Proposta de integración desta excelentísima Diputación Provincial na Fundación Manuel María de Estudos Galegos. Sobre esta cuestión hai debate, non? Vai haber? Non. Procedemos entón a votación, que hai unanimidade? Sí, unanimidade. Pois, por tanto, señor secretario, unanimidade do Pleno. Siguiente Proposta punto. en relación co proxecto técnico denominado Abastecemento de auga a Torallo e acondicionamento de Camiño, concellos de As Nogais e Becerreá. Sobre esta cuestión, hai algunha... Non? Votamos entón unanimidade tamén? Pois unanimidade tamén. Siguiente punto. Asunto número 9. Moción do Grupo Provincial Socialista para financiar a posta en marcha de hemodinámica 24 horas, garantindo a prestación sanitaria ininterrompida na provincia de Lugo. Moi ben, por parte do Grupo Socialista, don Manuel Martínez ten a palabra. 6 minutos máximo. Gracias, señor presidente. Primeiro, darlle a benvida ao señor Pensado, que, inda que sea indirectamente, ten algo que ver con esta moción e esta proposta. Nos non vimos hoxe aquí con promesas, senón con compromisos e cartos e recursos para solucionar un grave problema que afecta a esta provincia. Dende o ano 2011, en ocasións varias, a última foi fai un mes, os diputados do Partido Popular nesta institución deixaron claro cales son as súas prioridades neste grave problema. Que teñen os cidadáns nacidos en Lugo. Antepuxeron sin rubor algún os intereses partidarios a defensa da Conselleira da Morte, os intereses dos veciños desta provincia. Un número importante vivindo nos concellos que dirixen. Que, por certo, nos que lles preguntei se tiñan valor para mirarlles a cara, nadie contestou, pero parece ser que sí. Pero, como dice o refrán, nunca es tarde si la dicha es buena. E hoxe teñen unha nova oportunidade de rectificar este agravio cos seus veciños e dicirlle a esa parca que é a Conselleira da Morte e o presidente que a ampara nesta letal política ata aquí chegamos. Porque creo que políticamente primeiro deben de estar os veciños e os cidadáns desta provincia, os nosos e os seus, e aparte non só os veciños, parentes, amigos e persoas que sufren día a día este vía crucis. E despois os intereses partidarios. Pero moito me temo, dada a actitud que vexo enfrente, que seguirán apoiando estas políticas rateras porque, ao fin e ao cabo, estamos a falar de 100.000 euros que, ademais, hoxe lles poñen encima da mesa e que non queren ou non desean para nos facerlle unha agravio a non sei quen ou que se debe a un amparo de alguén ou algún tipo de negocio que amparan ustedes que a min me gustaría conocer. Porque fríamente é imposible que ningún responsable político se opoña a esta oferta que lle fixo o presidente da Diputación e que ampara estes grupos. Aínda que, como todos sabemos, todos saben, as competencias nesta materia son da Xunta,
o presidente desta institución fixo unha oferta de colaboración xenerosa e que, de ser apoiada por vostedes, daría fin a unha mortal discriminación das políticas feijonianas con esta provincia. Deben de entender os señores diputados do Partido Popular e eu creo que facerlle chegar ao señor Feijóo, o presidente que desprecia a media Galicia e a toda esta provincia, que ser presidente non é igual que ser un dios durante o seu mandato, senón que significa garantizar que deixarán unha situación menos mala que a que se encontraron ao chegar. E aquí e agora que deberán garantizar a vida das persoas e non condenar a morte a un número importante de cidadáns desta provincia. Reiteradamente, por desgracia, e hoxe parece que polas declaracións que veo adelantando o propio presidente da Xunta, a súa conselleira e responsables do Partido Popular desta provincia, claro que algún ahora para pouco na provincia e non se entera da realidade que existe neste tema. Ustedes van a seguir, espero que non sea así, apoiando que a mortalidade por infarto agudo de miocardio en Lugo duplique a media estatal. E son datos dados por ustedes, polas estadísticas oficiales, concretamente polo INE, no ano 2013. Perdóneme que utilice a situación na que estamos, o día en que estamos na Semana Santa, ou por se hai algún doutra sensibilidade, estamos no Pejaf, o sea, na Pascua xudía, que tamén a Semana de Pasión. Estamos constatando, e este grupo reiteradamente, que a ustedes o sufrimento da xente lles importa un bledo. As súas políticas, cando se trata de defender os servicios universales, sanidade, educación, servicios sociais, arrasan coa maioría e non dudan en masacralos. E ustedes aquí hoxe, de novo, están a ser colaboradores necesarios desta afrenta a Lugo e os seus cidadáns e están a convertirse ou a amparar os responsables destas decisións nos diputados da morte. Apoien a oferta do presidente desta institución, oferta, como dixen antes, boa e xenerosa, que busca acabar co sufrimento de centos de persoas que ven como se lles poden escapar a vida por non gastar uns poucos euros que hoxe, repito, teñen encima da mesa. Voten a favor desta moción e reparen as continuas afrentas sanitarias que lle están a facer o Goberno Popular a esta provincia e aos seus cidadáns. Calquer hospital de Galicia ou de España, o menos que debe de ter son os servicios que ven demandando esta provincia e que lle veñen demandando as federacións veciñais desde fai tempo e que son, ademais, unha das múltiples promesas que o presidente da Xunta incumpliu. Porque é verdad que prometeu moito, pero fixo moi pouco. Aproveiten este pleno celebrado na Semana de Pasión para acabar co Vía Crucis a que someten todos os días a cidadáns desta provincia. Non fagan, como Pedro, negarlles unha e outra vez aos cidadáns desta provincia o dereito á vida. Non sexan os Poncios Pilatos do siglo XXI, senón explíqueme que principios morales rixen as súas actuacións como diputados. A exixencia de prestar este e outros servicios médicos en igualdade de condicións para todos os cidadáns, en especial, estamos en Galicia, para os cidadáns de toda Galicia, onde ustedes están a facer cidadáns de primeira e cidadáns de segunda. A quen van a defender, repítolles de novo, os seus cidadáns ou as intereses de non sabemos que tipo que parece esconder a decisión de non dotar a Lugo de hemodinámica 24 horas. Explíquenmo. Explíquenme porque non entendo como podendo dispoñer que tendo os recursos e os medios non apoyen isto, salvo que, como circula por aí, esta decisión ampare algún negocio de políticos do Partido Popular, o cal, de ser certo, sería todavía moito máis grave. Non só están condenando a morte os cidadáns desta provincia, senón enriquecendo ca morte, se fora así, a xente afín. Mire, eu
Todas estas cousas que vin lendo dos seus responsables políticos, creo que as debían de rectificar hoxe. Eu espero de ustedes co sentido común, que non teñan que escapar da sala ou non vir para defender aos cidadáns e que, por unha vez, lles digan ao seu partido que a defensa e o dereito á vida está por encima de non sabemos cos oscuros intereses. Nada máis e moitas gracias. Ben, por parte do Bloque Nacionalista Galego, do Mario Outeiro, 6 minutos. Moitas grazas, señor presidente. Bos días a todas e a todos os presentes. Cando a vida dos lucenses está en xogo, tal e como indican as cifras do Instituto Nacional de Estatística publicadas o pasado 27 de febreiro, pouco hai que dicir, máis que se empreguen de xeito urxente e inmediato os recursos públicos necesarios para palialo. Son unhas cifras demoledoras e concluíntes que avalan o traballo dos veciños e veciñas de Lugo e das súas organizacións políticas, agás o PP. Unhas cifras que calan a boca a cantos políticos populares dixeron que ter hemodinámica 24 horas non garantía un mellor resultado que ter 8, ou que en Lugo o número de mortes de infarto de miocardio era semellante ao resto da nación. Excusas e máis excusas, mentiras e máis mentiras. Cantos lucenses máis teñen que morrer para que abran os ollos e recoñezan o erro estratégico cometido hai meses e que os está arrastrando ata unha marginalidade que nunca imaginaríamos. Cantos máis teñen que perder a vida para que en Lugo se invista un terzo do que custou o famoso videoclip de Enrique Iglesias. O compromiso do BNG coas 42.000 sinaturas de apoio á ILP e por extensión aos 350.000 lucenses é obvio. O voto favorable a esta moción poderíase intuir pola traxectoria do BNG na xestación e tramitación da ILP. Apoiou na Cosme Pombo no Parlamento Galego, apoiámola na Deputación, así como en moitos outros concellos, non? Tal e como o de Lugo hai só 3 meses no que se instaba o Parlamento Galego a incluir na Lei de Saúde Pública de 8 do 2008 dentro do artigo 14 a garantía de que hemodinámica e 24 horas radioterapia e medicina nuclear dentro das 4 provincias galegas, exixindo como prazos 6 meses para hemodinámica, por certo xa van a metade, e 12 para radioterapia e medicina nuclear como máximo, non? Dende a entrada a vigor da devandita lei. É dicir, que se respetase íntegramente, non pedíamos outra cousa, que se respetase íntegramente a ILP presentada polos veciños e veciñas lucenses, non? Como dicía antes, hai tempo que cruzamos ese ecuador daqueles 6 meses que solicitaba a sociedade lucense para a implantación da hemodinámica as 24 horas. E polo de agora a situación non mudou para nada. Seguen instalados nun inmobilismo que supón un insulto e un aldraxe ao traballo dos promotores da ILP, é dicir, as entidades de diferente índole, asociacións veciñais, políticas, sindicais, e esas 42.000 sinaturas das veciñas e dos veciños que a apoiaron, é dicir, unha burla e unha traizón ás persoas que vivimos na provincia de Lugo. Falamos de 42.000 sinaturas que reclamaban un dereito a uns servizos sanitarios, a unha promoción e prevención da saúde polo servizo público en galego de saúde que garanta unha atención pública, universal, gratuita, equitativa, en igualdade de condicións, sen importar o lugar de residencia, que é o que aquí está en xogo. Señores diputados, un dereito de xustiza é que os lugueses reciban unha anxioplastia primaria e intervir e recanalizar a arteria coronaria antes de 120 minutos, o que garante unha menor mortandade e unha óptima recuperación coas menores secuelas. E iso, dende logo, só é eficiente con a unidade de hemodinámica funcionando as 24 horas do día, non? Porque as patoloxías non teñen horarios, e menos as coronarias e infartos de miocardio, que se caracterizan precisamente, como todos vostedes saben, pola aparición súbita e na que a prontitude na atención é vital. Non é xusto que na provincia de Lugo a atención a estas doencias e as súas consecuencias mortais sexan maiores, por tardar na atención moito máis dos 120 minutos establecidos, non? O dobre que na Coruña, que en Santiago, que en Vigo, que contan con este servizo. Porque os lucenses tamén temos dereito e de xustiza a unha atención de radioterapia sen vernos na obriga de longos desplazamentos que penalizan unhas patoloxías xa de por sí invalidantes física e psicolóxicamente, polo calvario de longos desplazamentos, de horas intempestivas, de condicións de transporte precarias, porque un servicio de radioterapia daría por remate coa inhumana ruta do cancro que os membros do BNG puidemos comprobar o venres pasado ou acompañar a un veciño de Monterroso, non? É da que o PP fuxe para non ver a evidencia.
Pero tamén é un dereito de xustiza tamén que os lugueses teñamos un servizo de medicina nuclear fundamental tamén para un diagnóstico e un tratamento máis preciso en numerosas e variadas patoloxías. Insisto que é de xustiza evitar que contemos con estes tres servizos un hospital como ULA, que conta xa cos oportunos espazos dende a súa inauguración. Hemodinámica xa conta cos recursos humanos e materiais, por certo, de gran calidade humana e tecnolóxica. Mágoa que non se rendibilice moito máis por mor dun horario sen sentido, dun horario de oficina. E no caso de radioterapia e medicina nuclear, dotalos dos recursos humanos e materiais precisos para que funcionen nun prazo curto eses 12 meses. A ILP reclamaba que estes servizos, cos seus prazos, se articularan na Lei de Saúde Pública para garantir a prestación dentro do servizo público galego de saúde, onde se verifica que a saúde é un dereito que os poderes públicos e, por lo tanto, os gobernantes teñen e temos que garantir, proporcionar e promocionar. Agora sí, coido que esta moción, aínda que se aprobe por unanimidade, neste pleno caerá en papel mollado nas mans dos seus compañeiros de San Caetano, porque esta moción fala de colaborar co financiamento da hemodinámica por parte da Deputación cando o problema, estou totalmente seguro, non é de diñeiro. Está claro que a Xunta dispón deses escasos recursos económicos que, ademais, aforraría ao final do ano tan só en traslados de urxencia aos hospitais da Coruña. É obvio que a Xunta ten ese diñeiro, moito máis no seu orzamento, pero tamén é evidente que o PP segue na teima de considerarnos aos veciños de Lugo e de Ourense cidadáns de segundas con respecto ao eixe atlántico. E contra iso, a verdade é que poucas mocións e poucas sinaturas poden loitar. Moitas grazas nesta primeira intervención, nada máis. Por parte do Partido Popular, señor Pensado. Sí, señor presidente. Benvidos a todas as persoas que nos están acompañando. Gracias, señor Martínez, por preocuparse da miña saúde e, despois das súas tremendas e amables palabras e, sobre todo, esas extraordinarias louvanzas hacia a Conselleira de Sanidade, aos cuales ustedes xa nos ten acostumbrados, para nada nos sorprende en absoluto, si non ten menos que ten que conterse, non ten vostede que tiña que aguantarse para non caer un pouquinho na insidia, no insulto que va. Non. Fui vostede coherente, conselleira da morte, elevada non sei quen, hasta mencionou a Poncio Pilatos, cousas así. Está religiosamente conformado e confirmado, señoría. Sentímonos ledos, sentímonos contentos. Estamos felices de que vostede, por fin, aprenda un diálogo razonable, normal, entendible, sobre todo para todas as persoas que os nos acompañan e que non teñen a sorte, pois, ou a menos sorte, de non estar en todos os plenos. A mí gustaríame, señorías, ir un pouco hacia a historia, porque a historia escríbese e sempre se escribe da maneira que se queira, dependendo sempre do historiador. Pero os feitos son tercos e, ao final, acaban dándolle razón a quen a ten. É obvio que no mes de febreiro deste ano, para ser máis preciso, o día 14, fixo unha visita a Lugo a excelentísima Conselleira de Sanidade, na cal nos anunciou de que Lugo non iba a contar con hemodinámica, co servicio de hemodinámica, ás 24 horas, porque parece, según ela, non cumplía os parámetros. Eu creo que foi un error grave, grande, e que non para nada se corresponde ou non se debe corresponder ca realidade. Foi un error que así se lle fixo saber. É millor que estuvera calada, que non dixera nada e polo menos estábamos todos tranquilos. É tamén un error de incontinencia porque certamente o que se había aprobado en decembro no Parlamento galego, o dicir ele eso, obviamente, é un desprezo hacia o acordo parlamentario, no cual se falou precisamente de facer un registro de seguimento do infarto en Galicia, constatar os datos e no momento oportuno desos datos, en caso de que fora necesario, que ese comité científico decidira, pois é verdade, Lugo, Ourense ou Pontevedra, que teñen 8 horas de
hemodinámica, pois precisan as 24 horas e así tomar a decisión. Eso foi o acordo que se tomou. Pero, bueno, a conselleira entendo que cometí un error. Bueno, a partir de aí, pois, a movilización política, nunca mellor dito, da Deputación Provincial e do Concello de Lugo, pois, a verdade é que menos prohibirlle a conselleira que pase por Lugo, xa faltaría menos, desde logo reprobárona, vostedes reprobárona, persona non grata tamén a nominaron e todo eso, non. Eso, a verdade é que é importante dicilo e, sobre todo, conocelos a vostedes, dar a catadura e a catalogación política que vostedes teñen. É dicir, vostedes impoñen, non volva máis por aquí o diálogo. Así nos vai. Pero aínda sendo como son vostedes, Lugo por terceiro ano consecutivo é das provincias galegas a maiores inversións que se fan en toda Galicia. Lugo sigue sendo a primeira durante 3 anos consecutivos. Os dados están aí, eu non os invento, están aí. Os feitos son tercos, pero ao final acaban dando a razón. Bien, cal é a posición do Grupo Popular? A posición do Grupo Popular é o diálogo. Falo do Grupo Popular provincial. Aquí o dicen, aí están as hemerotecas, aí están o diario de sesións. Si ustedes me cachan un renuncio que este portavoz dixera acerca dos servicios de hemodinámica ou servicios de radioterapia e medicina nuclear, si ustedes me cachan un renuncio, eu estou disposto a dimitir, a ir para a miña casa. Eu dicen que nós somos e seremos o garante de que Lugo teña hemodinámicas 24 horas e que medicina nuclear e radioterapia antes do 31 de decembro este funcionando. Por certo, señorías, estou autorizado, e sei o que digo, a ose dicirles aquí que mañán se adjudica a radioterapia para Lugo. Os 2 aceleradores. Mañán, día 1 de abril de 2015. Eu aseguro a vostedes que o Grupo Popular, e aseguro ademais, de verdade, jamás vai a negociar con nadie que utilice a saúde de naide en plan electoralista. Vostedes están o facendo. Nós non vamos a entrar por aí. E lle dou a razón, señoría, a vostede doulle a razón unha cousa. Como vai ser un problema económico? 100.000 euros. Pero a quen lle vamos a contar eso? A quen lle vamos a contar eso? O sea que o señor presidente pon 100.000 e di, ala, xa temos implantada hemodinámicas 24 horas. Ustedes non se dan cuenta que estamos falando de saúde, que estamos falando de algo científico. Mire, os datos que vostedes pon aquí son discutidos e discutibles. Eu podo lle dicir, sinceramente, que como epidemiólogo que son, a mí, como me van vostedes a falar dicíndome, compararme Lugo, por exemplo, con Pontevedra, a Coruña ou Ourense, con Lugo. Con Lugo, sí, claro que sí. Ustedes teñen que darse conta de que cando falamos dunha tasa de mortalidade bruta, é certo, as cifras cambian. O mellor en Lugo, en Galicia, son un 49, que creo que por aí andan, e en Lugo son os 64. É certo. Pero cando falamos que é o que hai que medir a edade, a mortalidade, digamos, simple, prácticamente estamos igual. Pero iso non fai xogo, porque aquí estamos falando. O xogo é o compromiso do Parlamento galego cando dixo que se iba a facer un rexistro de todos os casos de cancro na comunidade galega e a partir de aí, perdón, señor presidente, se rematou, non suelo agotar o tempo, además sabía vostede, e a partir de aí tomar a decisión de implantación de hemodinámica sí ou non 24 horas. Eso nos asumímolo, seguímolo asumindo e volvo a insistir. E nós somos os auténticos garantes de que eso, máis ben temprano que tarde, se cumpla. Gracias, señor presidente. Segundo turno, por señor Martínez, 3 minutos máximo. Gracias, señor presidente. A verdade que a defenda do señor Pensado demostra o seu valor ou a súa proximidade a Santiago, porque o que nos dixo foi
fume e tinta de calamar. O sea, non contestou, faise garante das promesas da proposta, pero concretar algo absolutamente nada, salvo que a historia parece ser que a fan os que mandan, imagino que aquí quere dicir que a van facer eles, e tergiversala e manipulala como fixeron hasta ahora, e falar dun error da conselleira que parece ser que dixo o que pensaba, pero aquí, cando se lle pediu que condenaran esas palabras e que a cesaran porque merecía o cese, o Partido Popular apoiou que esa conselleira da morte, lle guste ou non, siga de conselleira. Porque o único pecado que fixo, según ustedes, foi decir o que pensaban alto. Tiña que habelo feito de pensamento, na intimidade co Partido Popular. Entonces non houbera pasado nada. Ese é o cinismo e a forma de ver as cousas do Partido Popular. Porque usted que non insulta, pegouse unhas cuantas semánticas insultadoras aquí. Non sei se ao final vai ler o discurso e sabe o que dixo. Non sabía exactamente o que decía probablemente. Mire, fala de dialogar. Nosotros levamos dialogando meses e meses. Os veciños, a Federación Veciñal e os veciños de Lugo levan dialogando e ustedes engañáronos palmariamente no Parlamento. Pero como se van a fiar de ustedes e do Grupo Parlamentario Popular e do Presidente da Xunta e da Conselleira da Morte se lles engañaron e lles mentiron en sede parlamentaria? Ustedes aquí non garantizan nada, por moito que diga que falan en nombre do Grupo Popular, porque para garantizalo tiñan que apoiar esta moción. Esta moción que é fruto da súa inacción, da súa falta de xestión, da pasividade, da ineficacia, da indolencia, da falta de diligencia e, sobre todo, do enroque do Partido Popular a nivel de provincia e a nivel autonómico. Este é o fruto que teñen. Teñen aquí os cartos e os recursos hoxe. Fágano. Fágano, porque, ademais, é simplemente que, despois de 4 anos, cumplan unha promesa do propio presidente da Xunta. Porque ustedes incluso están deixando caer por aí que fixeron no ULA non sei cantas cousas, que será certo, pero que ustedes gobernaban, e gobernaron desde 2011. Se non gobernaran, o outro goberno hubiera feito. Porque é certo que en Ourense fixo unha conselleira do Grupo Socialista ou Socialista naquel momento. E hubiera feito a de Lugo. Se hubiéramos gobernado 4 anos, este problema non hubiera existido. Claro, é que dá a sensación de que ustedes gobernan, obviamente, como dice a veces a señora Elena Candia, pos amigos e pos conocidos. Fala de radioterapia da súa palabra. Pero ten que ir rematando. Non fai falta o que diga usted. Xa o dixo a prensa, xa o dixeron responsables do Partido Popular que o iban a facer. Son, como lle dixen antes, servicios mínimos. Radioterapia, hemodinámica e medicina nuclear, porque non lle estamos pedindo cirugía cardíaca, estamos lle pedindo hemodinámica, unha sala de hemodinámica normal, 24 horas. Pois resulta que non son recursos, non sei que, pois explíquenos dunha vez cal é a causa, porque eu dixenlle outras as que tampouco contestou. A quen amparan, que negocio hai detrás, porque algo raro ten isto. E máis, repito, cando teñen os cartos encima da mesa. Xa sei que ustedes non despilfarran, mire, eu diríalle que vexa tamén na Xunta de Galicia, nas páginas da Xunta, en que gastan os cartos. Porque se nosotros fixéramos como ustedes cando chegaron ao poder e difamáramos a un presidente da Xunta que foi dos mellores que hai aquí, pois hubiéramos visto, por exemplo, que en arrendamento de stands, moquetas, mobiliario, carpas e outros eventos, pois se gastan cerca de 400.000 euros. Ou que noutra partida, suministro, plataformas, xestión de eventos, se gastan 600.000. Claro que non é un problema de cartos, é un problema de voluntad política que o Partido Popular, como dixo moi ben o señor Barreiro, remato, pois gana as eleccións e entonces non ten que rendir conta aos cidadáns lucenses. Encima ríense deles. Nada máis e moitas gracias. Moi ben, por parte do BNG, segundo turno, 3 minutos máximo. Se ben o voto do Bloque Nacionalista Galego será favorable a unha moción que obriga a Deputación a asumir competencias impropias, tamén queda condicionado a que o tratamento a impartir sexa aplicado dentro dos servizos e das instalacións que os Sergas ten na cidade, é dicir, no Hospital Universitario Lucus Augusti, non cos mesmos protocolos e nas mesmas condicións que o tratamento recibido polos doentes neste intre en horario de oficina, non? Porque somos os primeiros defensores da sanidade pública e dun hospital
que ademais, non me doe recoñecelo, pois é punteiro en profesionais, en infraestructura, en tecnoloxía e tamén en desenvolvementos investigadores, non? E facémolo sabendo que tamén é injusto que cos impostos dos veciños de Lugo sirvan para pagar a hemodinámica dos coruñeses, pero que os impostos destes últimos non vayan para pagar a hemodinámica dos lucenses, non? Aínda que o fin nunca xustifique os medios, creemos que a vida sí. En iso os datos seguen sendo concluíntes, non? Porque a verdade é que a liña entre a vida e a morte é moi fina, unha actuación inmediata marca a vida coas mínimas secuelas ou a morte. E falamos de urxencias vitais onde a actuación inmediata é a actividade cotiá, non? Como avanzaba na miña primeira intervención. 100 cateterismos ao ano, máis de 600 doentes de cancro, máis isto só son números, non? Tras deles hai unha contorna familiar, social e laboral que se resente ante estas situacións tan desacougantes e preocupantes. Como dicía antes, cantas mortes máis, cantas vidas con secuelas irreversibles, cantas viaxes en condicións inhumanas, canto máis fai falla para dotarnos dun dereito á vida e a saúde como o resto, non? Esta é unha oportunidade, e se cadra a última antes das eleccións de maio para que o PP defenda por enriba de intereses partidistas a vida e o dereito á saúde en igualdade de condicións e dentro do sistema público, non? Dos que aquí vivimos, como en moitas ocasións o viceportavoz aquí na Deputación ten afirmado e comprometido. Moitas grazas. Popular, 3 minutos máximo. Sí, señor presidente. 4 pinceladas para rematar. Primeiro, señor Martínez, año 2007, conselleira doña María José Rubio, Partido Socialista de Galicia, Ourense, clamor popular, sale á calle e automáticamente se lle instala hemodinámica. Lugo, nas mesmas circunstancias, non se moviu absolutamente nadie. Año 2009, entra Alberto Rodríguez Feijóo, encontra un edificio prácticamente nada máis e non había ningún peso para mobiliario e saca, non sei onde, pero sacounos 60 millóns de pesetas para poñer a andalo. Perdón, de euros, non de pesetas. Segundo, un presidente que nos larga unha milonja fai aproximadamente 5 minutos, que máis ben me pareció un meeting político, en donde dice que temos un superávit, que temos a deuda, que non existe deuda, tal. Situación actual, 4 residencias ou 3 inauguradas, 7 por inaugurar, que dice que van a abrir en setembro, sin plan económico, sin nada prácticamente. Segundo, os concellos, excepto os concellos do Partido Socialista, todos asfixiados. 3.000 carreteras, que vostede precisamente o causante, que é moi difícil, 3.000 kilómetros de carreteras, que non atopemos un fochanco. E Gran Sagalloso, 3.000 novillas, non sabemos tal e cual, pero están aí, de momento, afortunadamente, está o campo. Eso é a realidade actual e vostedes son os que cumplen. Partido Popular, situación actual. O día 19 de decembro, año 2014, fanse as primeiras 2 hemodinámicas en Lugo, os 2 primeiros cateterismo. É dicir, fai justamente 3 meses. Os 3 meses e 3 días adjudícase, mañán así vai a ser, adjudícase radioterapia e medicina nuclear. E o que dixo este portavoz, que o garante de hemodinámica 24 horas vai a ser nin máis nin menos que o comité técnico científico que nas persoas que nós consideramos que vai a valorar ese rexistro de infarto en Galicia e tomar esa decisión. Eso é unha realidade. O demais son bombiñas de fume que vamos lanzando así de vez en cando sin ter nada co tema. Ben, somos unha diputación que non ten deudas, señora García Porto. Estupendo, pero tampouco temos carreteras, tampouco temos unha residencia xa con un plan económico aí. E moito me temo que esta fogata de fume tampouco ten plan económico, porque non facía falta. O señor presidente sabía de sobra de que o Partido Popular e o Goberno de Galicia non lle podía aceptar eso porque é, vamos, de unha, digamos,
actitud tan pobre de intentar cinguir a un problema económico todo unha solución de técnicos que é o que en realidad debe prevalecer. Por lo tanto, señor presidente, os técnicos así o entendemos por un lado e, desde logo, nós non imos entrar na farsa de negociar a enfermedade dos demais para conseguir un fin político e, sobre todo, electoralista. Gracias, señor presidente. Señor Martín. Da moral do Partido Popular xa sabemos o que non utiliza. Utilizou a morte 50.000 veces e seguía utilizando. Mire, o que lles pediría era que, primeiro, que se centrara, porque volveu a mezclar churras con merinos, volveu a falar de todo menos do que realmente é. Se aceptan a axuda desta Diputación, feito polo Grupo de Goberno e polo presidente desta corporación, ou non. Porque, mire, Ourense tuvo hemodinámico 24 horas por unha decisión dunha conselleira socialista, como usted dice. En Lugo, e usted sabe o que é médico mellor que os outros, estaba o hospital sin acabar. E se hubiéramos ganado esas eleccións que perdimos por un diputado, hubiéramoslo dotado de todos os medios como dotaron ustedes, porque é unha labor de goberno que fai calquer goberno que entra cando outro perde as eleccións. A ver se agora aquí veñen mintindo, manipulando e tergiversando e insinuando que nosotros hubiéramos paralizado o hospital, que, por certo, durante 4 anos estuvemos invertindo nel para que, cando ustedes chegaron, puderan facer esa inversión que hubiéramos feito outro. Despois minte outra vez porque dice que ten servicio de hemodinámica. É verdad que en horario de oficina, pero non por ustedes. Ten ese horario porque os veciños de Lugo, as federacións vecinales e 40 e pico mil veciños desta provincia lles pediron e lles exixiron e salieron á rúa para que ese servicio pudera estar aquí. Eu creo que ustedes, a conselleira da morte, o señor Feijóo, debían de pedir perdón aos lucenses por non darnos e por quitarnos e por non poñer este servicio sanitario. Porque, mire, non lle vou a repetir aquí que pude non facer os abundantes probas e argumentos que ustedes fan para non poñer este servicio. O que pasa que, unha vez máis, ustedes cébanse cos lucenses porque a Lugo nin un euro fora daquelo que ten que vir por obligación presupuestaria e por mantemento dos servicios e, como fan outros, nin comen nin deixan e condenan os lucenses a seguir sufrindo na segunda división con servicios que outros cidadáns desta comunidade teñen. Nada máis e moitas gracias. Ben, pois para que non haxa dúbidas sobre calquera historia, dúbidas sobre a suficiencia económica, que xa vexo que quedou o Partido Popular claramente desnortado ante esta información, que sinto eu ter que ser o que lles dera a noticia económica nesta sesión plenaria. As cousas son así. Ben, este debate podía non producirse neste pleno. O presidente ten competencias para adoptalo motu propio, pero o presidente quere saber e escoitar que é o que ten que dicir o pleno, que é unha cousa distinta, moi distinta. Por tanto, agora aquí, no pleno, todos nos retrataremos e todos teremos que decir se estamos de acordo ou non. Se o problema é a competencia, cousa que, por certo, o Partido Popular nunca lle preocupou neste pleno, teñen traído unha moción sí, outra moción non, cuestións que eran competencias exclusivas da Xunta de Galicia para que as financiara a Diputación. Sí, vayamos á orden do día, vayamos aos libros das actas. Encontrarán todos vostedes peticións do Partido Popular para que a Diputación financiara competencias da Diputación. Perdón, da Xunta de Galicia. E agora veñen cas competencias. Non, pois non é así. Por iso hai que ter preocupación. Non, o doutor Pensado non. Pero a portavoz do Partido Popular, no grupo do que está o doutor Pensado, efectivamente, as trouxo aquí. Cando queiran podemos ver o último ano, os 2 últimos anos, os 3 últimos anos, os 4 últimos anos, doble contra sencillo, que hai 10 mocións polo menos donde se lle pide a Diputación que poña cartos para competencias da Xunta de Galicia. Isto é así. Isto é así. E agora, cando vimos, se mañá a Xunta o soluciona, felices todos. Non hai ningún problema. Pero, hombre, intentar alegar cuestións técnicas de un comité técnico para decidir se hai que poñela de 3 da tarde hasta o outro día ás 8 da mañá, supoño que non fará falta un comité técnico para eso. Porque se decidiu poñela de 8 da mañá a 3 da tarde, a mesma argumentación técnica ten que ser para que un servicio se amplíe, ni máis ni menos, salvo que haxa outros intereses por non facelo. E, por tanto, aquí no pleno nos vamos a retratar todos.
Xa non temos que andar escapando ni nada. O podía facer o presidente directamente, pero non quixo. Quixo traelo ao pleno e que a xente decidira e que nos retratáramos aquí no pleno. Iso que persiguiu o presidente, para que non haxe ningún tipo de dúbida. Por tanto, non hai ningún problema económico, parecese que da Xunta tampouco, entonces non entendo nada. Isto é o que lle pasa aos ciudadanos de Lugo, que non entenden nada, ou non porque non. E isto é o que intentamos resolver neste pleno. É que cada un dé a cara onde ten que dala. Nós a damos aquí. E xa lo dixen unha vez máis. Nós temos suficiencia económica e tomamos decisións. Vostedes preferen facer carreteras? Nós, en época de crisis, queremos apoiar os servicios sociales, a sanidade e as inversións en emprego. Esa é a elección do Partido Popular e esta é a elección de quen goberna a Diputación de dous partidos políticos. Se a decisión é esa, pois siga vostede dicindo o das carreteras, que me parece ben. Eu non lle nego a nada a capacidade de facer oposición. É legítima, pero en política hai que priorizar, hai que tomar decisións, e non vale todo. A votar entón esta proposta e veremos que quere dicir o Pleno e que ten que dicir o Pleno soberano da Diputación Provincial. Votos a favor desta moción do Grupo Socialista, 13 votos a favor, votos en contra, 11 votos en contra do Partido Popular. Por tanto, moción aprobada. Lles indico, ademais, que inmediatamente se procederá a comunicación á Presidencia da Xunta de Galicia da resolución tomada aquí e desta votación para que, al menos pola Diputación, nin se perda un segundo para chegar ao fin que pretende a moción hoxe aprobada. Seguinte punto de orden do día, señor secretario. Punto número 10. Moción do Grupo Provincial Socialista para solicitar á Xunta de Galicia que dote de servizos sanitarios aos edificios do antigo Hospital Xeral do barrio da Residencia, na cidade de Lugo. Moi ben, esperamos breves segundos antes de empezar. Se a xente desexa abandonar a sala. Parte do Grupo Socialista propoñente ten a palabra doña Sonia Méndez. Moitas gracias, señor presidente. Moi boa tarde. O micro, sí? Ben, sí, parece que sí. Moi ben, pois, como todos sabemos, o 25 de febreiro de 2011 inaugurouse o Hospital Universitario Lucus Augusti, o ULA, polo presidente da Xunta de Galicia, Alberto Núñez Feijóo, hospital de referencia de toda a provincia de Lugo. Este feito provocou que quedasen fora de servizo os edificios do antigo Hospital Xeral no barrio da Residencia, unha dotación que supoñía o motor dinamizador desta zona de Lugo, na que reside nada menos que o 15% da poboación total do municipio. Tanto por parte do presidente da Xunta como da anterior conselleira de Sanidade, Pilar Farjas, anunciouse en repetidas ocasións o compromiso de dotar estas instalacións de servizos sanitarios, como un laboratorio de saúde pública, un PAC, un centro de saúde e parte das consultas de psiquiatría. Repito, en reiteradas ocasións se anunciou e se comprometeu por parte do Goberno da Xunta do Partido Popular estas dotacións sanitarias para o vello hospital. Pero, como todos sabemos tamén, a día de hoxe, estes edificios seguen baleiros e sen actividade, o que está a provocar un paulatino deterioro das instalacións, dando unha sensación de abandono palpable do entorno. Ademais, co abandono destas instalacións por parte da Xunta de Galicia, a actividade económica resentiuse considerablemente, aumentou o número de comercios e locais de hostelería pechados, o que fomenta un círculo vicioso de parálise. Aínda que as movilizacións veciñais foron e son constantes para exixir algo tan lícito como o simple cumprimento das promesas feitas polo presidente Feijóo. A falta de resposta por parte da Administración autonómica, unha vez máis,
Souben a constatar a renuncia de Feijóo a ofrecer unha dinamización para este barrio. A ausencia dun centro de saúde na zona fai que os veciños se teñen que desplazar ata o ambulatorio da rúa Río Ser, na zona da Milagrosa, para ser atendidos. Un ambulatorio que hai que dicir que dispensa atención a 35.000 persoas nun espazo de reducido tamaño que, ademais, non reúne as mellores condicións. Por elo, son moitos os colectivos, en especial os usuarios dese centro de saúde, os que piden un desdobramento dos servizos deste ambulatorio e que parte dos usuarios se vexan atendidos nas instalacións do vello hospital, mantendo, eso sí, o ambulatorio da rúa Río Ser para os veciños da zona da Milagrosa. Así se vería cumprido o compromiso feito polo presidente da Xunta. Persoas de avanzada idade son usuarias deste centro de saúde, o que lles obriga a desplazarse para recibir atención médica a unha certa distancia dos seus fogares, cando poderían contar con este servizo preto das súas casas. Isto sería posible se as promesas feitas polo Goberno autonómico se fixeran realidade. Por outra parte, tamén, o Concello de Lugo, o Goberno local de Lugo, non renuncia a proposta realizada tamén en diferentes ocasións ao Goberno da Xunta sobre a necesidade de facer unha residencia para a terceira idade nas instalacións do vello hospital. Hai que ter en conta que na provincia de Lugo hai máis de 97.000 persoas que superan os 65 anos de idade, o que representa un 28%. A porcentaxe na cidade de Lugo de poboación maior de 65 anos é semellante. E desde 1977 non se creou ningunha praza pública en residencias na cidade de Lugo. Polo tanto, os veciños e veciñas do barrio da residencia precisan que o Goberno galego se poña a traballar xa para dar resposta ás súas reivindicacións de activar servizos sanitarios que dinamicen esta zona. É por iso que presentamos esta moción hoxe, no que tanto se falou de exercicio de competencias, para que simplemente a Xunta de Galicia exerza as súas competencias e dé cumprimento aos compromisos adquiridos polo presidente Feijóo na inauguración do novo hospital de Lugo. Moitas gracias. Grazas. Na anterior moción expresaba con algún matiz o apoio do Grupo Provincial Nacionalista. Nesta non me queda outra que felicitar ao PSOE polo contido da moción proposta. É unha moción que concorda ao 100% coa postura que nos últimos anos defendeu o BNG, tanto no Concello de Lugo como na Deputación, como tamén, por suposto, no Parlamento de Galiza. E é que non queda outra que dotar as antigas instalacións do Hospital Xeral de Lugo de usos sociosanitarios. Unha moción que, como na anterior, se basea nunha promesa frustrada dos políticos do PP con Lugo, tanto da conselleira de Sanidade de turno, neste caso a anterior, como do presidente da Xunta de Galiza, que volve a castigar cun novo incumprimento aos veciños de Lugo. Canto máis pasa o tempo, máis considero que erramos declarando Rocío Mosquera como persoa non grata cando deberíamos facelo co responsable último de tanto despropósito, o señor Feixóo. O desleixo por Lugo da Xunta de Galicia é tan grande que a só uns metros daqui, do Pazo de San Marcos, temos que ver como día tras día o antigo cuartel de San Fernando, unha xoia do noso patrimonio, obra do arquitecto Francisco Sabatini, se desmorona agardando ser o museo da romanización que Lugo precisa. Outra promesa incumprida. Mais como iso non é suficiente, agora temos que ver como o núcleo do barrio da residencia, o edificio que incluso lle deu o nome que articulou os fluxos económicos e sociais da zona, se deteriora e con el a zona que agrupa preto do 20% da poboación da cidade. Efectivamente, o deterioro do edificio é paralelo ao deterioro socioeconómico do barrio, algo que se solucionaría se o PP cumprira as súas promesas con Lugo. Choca tamén ver como a Xunta de Galicia, tan comprometida ela co aforro e coa austeridade, dilapida o erario público alugando locais que cando ten espazo propio de sobra nas instalacións da antigua residencia. Que doado é falar e que complexo cumprir o dito. Para que tomen nota, as nosas propostas de uso para ese espazo son as seguintes. Punto de atención continuada para dotar a cidade de dous, o existente en Fingoi, cubriría a zona sur da cidade e o da residencia, cubriría as urxencias da zona norte. Hoxe, o actual é insuficiente, obriga a desplazamentos excesivos para unha atención que se considera urxente, precisamente.
Centro de Saúde, que, como ben dicía a deputada e concelleira no Concello de Lugo, desdobraría o Centro de Saúde da Milagrosa, que está nun edificio que non cumpre as mínimas normas exixidas de salubridade, tanto de ventilación, luz, calor, ruído, espazo físico para as consultas, etc. Accesibilidade, pero tamén confortabilidade. Un edificio que o que menos ten é unha adecuación para dar atención á saúde de calidade. Este desdobramento suporía un arranxo do actual e adecualo tamén ás normas arquitectónicas e de distribución para un espazo saudable para a atención sanitaria. E permitiría tamén que as unidades de pediatría pertencentes a este centro de saúde retornaran ao equipo de centro e manterían a filosofía de equipo de centro de saúde. Hoxe tronzado co desplazamento destas unidades ao centro de especialidades precisamente por falta de espazo no centro da Milagrosa. Isto é moi importante para a filosofía de equipo, pero tamén para os usuarios e usuarias, xa que este fraccionamento os obriga a facer varias viaxes cando nunha soa poderían facer distintas xestións, ademais dun maior desplazamento ao estar estas unidades de pediatría máis lonxe dos seus domicilios. Pero tamén ese centro para maiores e centro de asistencia sociosanitaria. Isto combinaría dous aspectos. Un, residencia de terceira idade, tamén como comentaba a compañeira, tan precisa na nosa cidade onde os maiores teñen que irse a residencias tan lonxe do seu hábitat natural, da súa familia ou ambas as dúas cousas. Pero tamén o outro sería, un pouco para entendernos, como un hotel para doentes, é dicir, consistiría en espazos preparados para aquelas persoas de calquera idade que sen precisar dun internamento convencional tampouco poden ser dados de alta por non ter nas súas casas quen os coide. É dicir, un internamento temporal na mentres non sexan válidos e válidas por si mesmas. Por todo isto, o Grupo Provincial do BNG anuncia voto favorable aos puntos que solicitan tanto o uso sanitario das instalacións do antigo xeral como tamén ese plan integral de dinamización para o barrio homónimo. Moitas grazas. Polo Partido Popular. Esta moción, o lugar de debate máis propicio era o pleno do Concello de Lugo, supoño que irá na próxima sesión plenaria, se realmente é unha prioridade para a cidade. Pero debemos de contextualizar de que situación partimos e a situación na que estamos, as opcións que neste momento hai plantexadas en riba da mesa por parte dos grupos políticos que tamén teñen representación nesta corporación. En primer lugar, creo que é importante decir que en torno ao ano 2000 era xa previsible que o hospital deixase de estar nesa ubicación. Era coñecido por todas as forzas políticas, algunhas estaban con responsabilidades de goberno. Hai que recordar que o Concello de Lugo está gobernado polo un alcalde do Partido Socialista dende hai 16 anos. Tamén, neste momento, temos dous membros desa corporación, e o concellal de Urbanismo, o señor Besteiro, que seguramente non está tan orgulloso da súa xestión nesa área como parece estar na área económica desta institución, pero agora que xa non hai público e non hai xente que lle escoite o mitin, pois xa non teño ocasión de dicirlo, intentarei dicirlo máis tarde. Ese é o contexto. En torno ao ano 2000 sabemos que se cambia de ubicación o hospital e un goberno do Partido Socialista durante 16 anos gobernando esta cidade. No punto 2 desta moción, creo que é importante, como eu debía rematar por aí, piden que seña a Xunta a que habilite un plan integral de dinamización dese barrio. No ano 2000 sabíamos que nos quedamos en residencia, gobernamos o Concello de Lugo 16 anos con maioría suficiente para tomar decisións ao efecto, pero reconocemos no ano 2015 que necesitamos pedir auxilio á Xunta de Galicia para dinamizar ese barrio, porque o Concello de Lugo, liderado por un equipo de goberno, aos feitos me remito, absolutamente agotado e sin proxecto, recoñece que non ten nin idea con que facer co barrio da residencia. Ese é o contexto. A maiores de todo iso, hai un grupo político que anunciou cal é o seu proxecto para ese entorno. E dixo alto e claro que quere ubicar a comisaría de policía. O alcalde de Lugo parece ser que esta ubicación para este servicio non lle gusta. Os membros desta corporación desconozco porque indudablemente nin o citan en toda a moción.
ou é que non se enteraron que se estaba traballando nese tema, ou é que non están de acordo, calquera das dúas opcións é válida, pero en todo caso, nin o citan. Entón, unha vez máis, todos bailando ao coro dun presidente que está aquí, pero leva sin estar os últimos 4 anos, está traballando para estar aló. Dicía ya antes, presidente, que non tuve unha ocasión de recordarlle que probablemente na súa área de urbanismo non está tan contento como na área económica, por iso non puxo en marcha un plan de dinamización para entorno da residencia. Non quere escoitar porque evidentemente non lle gusta. Esta é a situación. O Partido Popular ten un proxecto para ubicar no barrio da residencia. Podrá gustarlle aos cidadáns ou non, parece que o Partido Socialista non lle gusta, pero polo menos ten algo. O Partido Socialista o que enfoca é buscar promesas que fixo a Xunta de Galicia para, por suposto, intentar facerlle a campaña ao señor Besteiro, que é ali onde quere estar, non aquí, porque aquí tampouco sabe nin o que quere nin como facelo, e citan unha serie de servicios que tamén me parece moi importante puntualizar. O Laboratorio de Saúde Pública existe, está ubicado na rúa Montevideo, no edificio de Sanidade. Creo que é importante recordar a inversión que supuxo este servicio, porque calquera que os escoitara na primeira intervención parecía que a Xunta de Galicia o había prometido e non existía en ningún sitio. Está aí e costou 4 millóns de euros. O edificio da antigua Escola de Enfermería, como sabe, neste momento alberga nas súas instalacións as unidades de día de saúde mental, que tamén parecía que non existían e que ustedes querían ubicar aí. E, como decía, para estes edificios, persoas que teñen un proxecto e que saben o que queren facer, dicen que se teñen responsabilidades de goberno, toda vez que o equipo de goberno parece ser que non lle gusta, van poñer en marcha a comisaría de policía. Realmente, non sei por que esta moción ven ao pleno da Deputación e non ven ao Concello. Poderíamos estar de acordo, tamén invitando ao diálogo, porque uns están moito máis preocupados que a outros polas citas electorais. Eu creo que debe de primar a cordura. Indudablemente poderíamos estar de acordo en que nese edificio poidera estudiarse, como se comentou, e naide o nega, pois non trasladar, porque tamén é importante non confundir a cidadanía. Hai unhas necesidades asistenciais na zona que nos entendemos que están cubertas no Centro de Saúde de Río Ser, en principio non ten previsto cambiala da ubicación, porque iso tamén se está transgiversando e confundindo a cidadanía. Intentemos, en todo caso, abrir e non cambiar de sitio, porque a min gustaríame tamén que lle dicen aos entornos en onde están ubicados estes servicios que lle dicen que existían, que llos ubiquei en onde estaban e que, además, en algúns casos, lle dixen o que costara, non? Si é certo que poderíamos estar de acordo en que na proposta se tivese en conta o plantexamento sanitario dun punto de atención continuada. Podíase estudiar, non? Agora, calquer proposta que se leve para ese edificio ten que contemplar o compromiso alto e claro que dixo o Partido Popular. E ten que contemplarse tamén nesta corporación se efectivamente o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego está a favor de que nese edificio se ubique ou non a comisaría. E a partir de aí será o pleno do Concello o que decida, indudablemente, pero a postura do Partido Popular está clara. Segundo turno, doña Sonia Méndez. 3 minutos. Ben, en primeiro lugar, non sei por que lle molesta tanto que se debatan asuntos da cidade de Lugo neste pleno. Supoño que a Deputación Provincial tamén estará para defender os intereses da cidade de Lugo, supoño. Na súa intervención hai un cúmulo de falsedades que non sei se por desinformación que lle proporciona o candidato do Partido Popular, Castiñeira, supoño que sí, pero que estou disposta a aclarar. Desde o ano 2010, desde antes de que se abrira a Oula, levamos peleando desde o Concello e con Orozco a cabeza para que as instalacións do vello hospital non quedaran abandonadas. Sen éxito, a pesar de que, como ben di vostede, agora estamos a rescatar
compromisos realizados pola Xunta, efectivamente, que o único que queremos, xa o único que estamos a pedir é que a Xunta cumpla o prometido. Non sei en que liortas anda o Partido Popular, que cada un di unha cousa. Feijóo, por un lado, promete servizos sanitarios no vello hospital e agora, por outro lado, Castiñeira promete, se ten responsabilidades, unha comisaría. Pero é que responsabilidades se as teñen agora. É que o edificio non lle pertence ao Concello. O edificio lle pertence a unha administración gobernada polo Partido Popular. Está abandonado desde o ano 2011. Cando pensa actuar o Partido Popular? O Concello sí que fixo o seu papel, o que tiña que facer, que é reflexar no plan xeral, que é unha instalación dotacional, destinada a dotación pública. Dotacional engloba tanto usos sanitarios como a comisaría. Polo tanto, non hai que esperar a que o Pleno se pronuncie. O Concello de Lugo non dixo se lle gustaba ou non esa ubicación para unha comisaría. Así que, desde logo, coincidimos na necesidade de que hai que renovar a Comisaría de Policía Nacional, pero quizáis non sexa o sitio máis acaído, quizáis sí, habría que estudialo, pero, desde logo, que non imos facer é renunciar ao uso sociosanitario desa instalación. E por eso, así, se recolleu no plan xeral, e por eso, así, se solicitou á Xunta de Galicia en reiteradas ocasións. Cremos que, como se explicou, ademais, neste pleno hoxe en diversas ocasións, o máis importante hoxe en día é a atención ás persoas que máis o necesitan, neste caso as persoas maiores. O máis importante neste momento é a atención social, moito máis importante que facer carreteras e seguro que é moito máis importante que facer unha comisaría, aínda que sexa necesaria a súa renovación, que non o poñemos en dúda. Por eso, creemos que a necesidade máis imperiosa que ten a cidade de Lugo e a provincia neste momento é unha residencia para a terceira idade, xa que desde o ano 1977 non hai ningunha praza pública de residencia en Lugo. Creo que iso é motivo suficiente. Como digo, cada membro do Partido Popular está a dicir unha cosa. Agora se está dicindo comisaría, pero que Feijóo prometeu un PAC e prometeu un centro de saúde. E non queremos que se peche o centro de saúde da Milagrosa, senón que se cree outro novo, outro máis, como xa explicamos claramente tanto o Bloque Nacionalista Galego como o PSOE nestas instalacións. O único que pasa é que tratan, como a sempre, e como na anterior proposta, de desviar a atención, de poñer excusas, ata poñen de excusa o propio Goberno da Xunta de Galicia puso de excusa que a Tesorería da Seguridade Social non lle transferira o edificio. Póñanse de acordo entre os membros do PP e que cada un di unha cousa e, ao final, as víctimas somos os lucenses, unha vez máis. Unha vez máis os lucenses. Que lle fixo Lugo a Feijóo? Que lle fixo Lugo a Feijóo para que non sexa capaz de facer inversións de tan pouca contía económica e que tanto poderían beneficiar a nosa cidade? Porque el longa a lista de incumprimentos da Xunta de Galicia. E sorpréndeme de verdade que fale vostede que a vostede lle pareza asombroso que lle exixamos a Xunta que cumpla os seus compromisos, pero que é o mínimo que debemos facer, exixirlle a Xunta que cumpla os seus compromisos coa cidade de Lugo. Polo tanto, lles pedimos ao Grupo Provincial do Partido Popular que se sume a esta iniciativa que é beneficiosa para a cidade de Lugo, que é beneficiosa tamén porque redundaría en beneficio de toda a provincia dada a alta poboación envellecida que temos. Moitas gracias. Vostede, por parte do BNG, don Mario Outeiro, 3 minutos. Sí, é moi curioso que ao final a culpa de que a antiga residencia non teña usos, nin o barrio teña plan, sexa do antigo goberno bipartito, un goberno que rematou, quer decir, a comezos do 2009, e que, se non lembro mal, o novo hospital Lucus Augusti inaugurábase ou entraba, abría as súas portas o 28 de xaneiro de 2011, é dicir, 2 anos despois, que é inaudito, vaya, que se vayan tan atrás buscando culpables, non? Cando os culpables está claro que non son. Despois dos desplantes e traizóns que os deputados do Parlamento, pero tamén da Deputación de Lugo, co señor Castiñeira, que é deputado no Parlamento, a fronte fixeron, especialmente cos servizos sanitarios, dende logo que non é de estranar que o candidato do Partido Popular á cidade de Lugo intentase emendar os erros tratando de buscar usos para a antiga residencia, non? Mais agora en campaña electoral.
pero, dende logo, outra vez equivocouse. O que a cidadanía agarda é ter servizos sanitarios de tal lugar e non a sede da Policía Nacional. Así é, todos os lucenses das súas incumpridas promesas xa están un pouco fartos. E non discuto que a actual comisaría de Lugo se quede pequena e obsoleta, non? Pero, por suposto, o meu grupo, o Bloque Nacionalista Galego, xa lle adianto, non comparte que sexan eses edificios os destinatarios de tal fin. Lembrolles aos señores deputados do PP que os antigos propietarios fixeron a doazón dos terreos sempre cando tivesen un uso sociosanitario. Pero supoño que o PP tratará de buscar un espazo, e é importante dicilo, grande para albergar as instalacións do Corpo Nacional de Policía despois da recente aprobación da Lei de Seguridade Cidadá, esa coñecida como Lei Mordaza, que aprobaron, por suposto, na máis absoluta soidade e que parará empregando a forza o que as súas políticas antisociais sementaron na sociedade. Por suposto que haberá que aumentar os calabozos ante unha lei que limita dereitos fundamentais como da manifestación e reunión e constitúe un ataque frontal ás liberdades individuais. Por suposto que imos falar desa proposta, señora Candia. Como non imos falar desa magnífica ocurrencia do señor aspirante á alcaldía de Lugo, señor Castiñeira. Señores do Partido Popular, céntrense dunha vez, baixen á rúa, escoiten a cidadanía. Os andaluces acaban de falar hai moi pouquiños días das súas políticas antisociais e de recortes. Cambien de rumbo antes de que os lucenses os borren do mapa municipal. Moitas grazas. 3 minutos para o Partido Popular. Sí. Mire vostede que non borre do mapa o Bloque Nacionalista Galego, que agora por agora estadísticamente ten bastantes máis posibilidades. Pero vamos a centrarnos porque é moito máis importante o que estamos falando que desaparezca o Bloque Nacionalista Galego do mapa político. Mire, eu non sei se é que a megafonía desta sala non funciona correctamente ou é que moitas veces cada voceiro ven co seu discurso maqueteado no papel e despois, cando empeza o debate, se a persoa que debate non utiliza ou emprega o mesmo argumento, pois xa non sabemos que decir, porque estou moi habituada a que me contesten ou que me rebatan con cousas que ni siquiera citei. Pero xa como exemplo da incoherencia máis grande, probablemente, das propostas que se debatiron nesta sesión, xa é o que acabo de escoitar. Parece ser que o Partido Socialista de Lugo indica que a mellor proposta para o barrio da Residencia é unha residencia. Pero, ojo, nesta proposta non se pide. Nesta proposta, de acordo, claramente se omite ese proxecto. Despois dice que a comisaría pode valer. Textualmente dixo vostede, quizáis sí, quizáis non. Non foi moi contundente. Vostede dixo que a comisaría non a quere. E despois ven a voceira, neste caso a concellal do Partido Socialista, a deputada compañeira, e dice que os do PP nos temos que poñer de acordo. Pero vostedes quere unha residencia que non pide, podelle valer a comisaría, pero aínda non o estudiou, encárgalle que lle estudie a Xunta cun plan de viabilidade para poñer en valor ese barrio despois de 16 anos de goberno, 8 dirixindo urbanismo o noso presidente, e usted dice que comisaría non. Creen vostedes que ese é o mensaxe que nos demanda o cidadán de Lugo na rúa? Si vostedes non saben nin o que queren. Si vostedes levan de xeito continuado e recurrente, buscando pequenas ou grandes acertos ou errores do presidente Feijóo e facendo unha iniciativa para que o Partido Socialista e o señor Besteiro poida ter un teletipo para atacarlle a Feijóo. Si non saben nin o que queren para o barrio da Residencia. Si o que queren non o piden, o que lles ofrece un quere e outro non, pero que queren que lles vote. Faigolles unha proposta de acordo. E digolle, mire, servicios sanitarios, podemos estar de acordo. Pero metemos a Residencia, metemos a comisaría. O Partido Socialista díceme, ao mellor sí, ao mellor non. Usted díceme, non. Que facemos? Si non saben vostedes nin o que queren. Pero non saben nin o que queren no Concello de Lugo, porque indudablemente Lugo conta para esta institución. Esta institución ten que colaborar con Lugo.
É certo que menos que co resto de concellos, porque Lugo, casualmente, é o único concello que supera os 20.000 habitantes, que, como vostede saberá, hai que destinar os recursos e o traballo desta institución fundamentalmente aos concellos de menos de 20.000 habitantes, que non é casualidade que Lugo sexa o único desta provincia que sube desa cifra de población. Pero, en todo caso, Lugo ten que estar presente nesta corporación. Agora, indudablemente, primeiro terán que poñerse de acordo que queren. Primeiro terán que decir se lles vale que nese barrio se ubique a comisaría. E remato como empecéi. Si esa proposta se acepta nesta iniciativa, senón que se tome a compañeira un minuto para pensalo, como está entre sí e non, pois tal vez chegamos a un acordo e a maiores o resto pode ter o voto a favor. E senón, mire, non llevamos a votar en contra. Que sexa o pleno de Lugo o que decida, porque esperemos que quen decida señan os cidadáns e a partir de maio poida ser realidade o proxecto que ten o Partido Popular. E senón, os cidadáns de Lugo tendrán que esperar, como levan esperando estes 16 anos, cun equipo de goberno, entre os cuales o presidente forma parte, que non ten nin idea do que quere facer co barrio da Residencia. Que hai varias propostas. Unha proposta que o Partido Popular acepta, que no antigo materno se siga mantendo o uso sociosanitario, si deduzco ben, para aclarar, no antigo materno, que era onde se proponía o PAC máis a residencia, acepta o Partido Popular. O Partido Popular, o que ven dicir aquí, non ten inconveniente en que non haxa comisaría no antigo materno, sino que haxa un centro sociosanitario, como acaba de decir agora, non? Lle parece... A ver, ahora quen non sabe do que fala, pero deduzco eu que como que... É probable que non sepa vostede porque nunca me escoita. E despois transgiversa o que eu digo. Abusa de que non teño turno de palabra e despois fai un totum revolutum. Ale, agora xa funciona o aparato de cortar. Agora xa funciona para cortarme. Agora xa funciona. A ver se ora, respetuosamente, é para ordenar o debate, e para que queden as deficiencias á vista de todo o mundo. Se non foi suficiente os anteriores puntos do orden do día, volvemos unha vez a insistir máis. O que deduce o Partido Popular é que se pode aceptar unha proposta para que no antigo materno haxa un uso sociosanitario, por tanto non o da comisaría, que pode existir en outra zona dotacional desta ciudad ou incluso nese barrio. Como dice ela, como dice que non temos as ideas claras, esa proposta acaba de decir claramente para ordenar o debate. Entonces, o que non sabemos é onde está ese lugar. Eso sí que evidentemente xa temos claro onde sabe onde temos ese lugar. Porque non sabe se está referindo a antigua residencia ou a antigo materno. Que é do que hai que saber falar aquí as cousas, para vir a este pleno a informar. Así que vostede ten a posibilidade de defender o uso sociosanitario, porque o Partido Popular dice claramente que admite ese uso sociosanitario e porque o propio Bloque admitía tamén que na reversión deses terrenos dos hermanos Pedrosa só cabía ese uso sociosanitario. Por tanto, ao mellor alguén está ofrecendo algo para unha cidade cando o uso de reversión non está dentro do uso de quen cedeu aqueles terrenos, porque aqueles terrenos cedeulle un particular. Convén entenderse ben das cuestións e hai que saber tamén que usos ten no plan xeral antes de vir a este pleno a presumir do que evidentemente non se sabe por enésima vez. Por tanto, vostede decide, doña Sonia Méndez, manter a proposta como está ou aceptar e que o Partido Popular diga que non acepta que o uso do materno, do antigo materno, sirva para iso. Por tanto, ten a palabra vostede, doña Sonia Méndez. Sí, bueno, efectivamente, o que propón esta moción é exixir que a Xunta cumpla as súas promesas que realizou en 2011 para instalar un centro de saúde e un PAC. Entendo que eso vai ser aprobado por o Partido Popular. E a maiores, pois podemos engadir, se a todos vos parece ben, que se manteña o uso sociosanitario. Ben, pois creo que non deixa lugar a dúbidas. O Partido Popular apoia que ese uso quede sendo sociosanitario, onde cabrían múltiples usos, claro. Por moito que intente transgiversar as miñas... Por favor, non, está claro. Non quere falar do tema. Pero é que vostede non me deixa falar. Vamos a proceder da votación. É un dictador, señor presidente. Mire. A condición que puxen desde o principio coller a proposta do partido. No, pero vamos a ver se nos centramos un pouquiño. A ver se nos centramos para orientar o sentido do voto.
vostedes podrán facer o que consideran oportuno, que eu non lles vou a decir o que teñen que votar, que xa o fan habitualmente. Ahora, o que lle está dicindo a portavoz que tuvo o último turno, porque era a súa moción, no siguiente vai non ter vostede, por tanto, podrá rematar vostede. O que lle está dicindo o que lle está propoñendo é si mantén o mismo contido da moción ou se vostede se suma que toda esa zona teña un contido sociosanitario. E vostede, que presume de ter tanto coñecemento, sabrán as posibles calificacións que entran dentro do uso socio e sanitario. É tan fácil como decir que sí ou que non. O que non pode pretender é que veña aquí a enredar e que nosotros lle demos a razón. Por tanto, o que ten que facer neste turno é decir, votar, porque o que lle está propoñendo é claro, non lle dé voltas á cuestión. Agora, se quere darlle voltas á cuestión, é o seu problema, non é noso. Vamos a proceder entón á votación, porque non hai outra argumentación en contra. Votos a favor de como plantea o Partido Socialista nesta moción, votos a favor, 13 votos a favor, votos en contra, non hai votos en contra, abstencións, 11 abstencións do Partido Popular, por tanto, moción aprobada. Punto de orden do día, señor secretario. Asunto número 11, moción do Grupo Provincial do Bloque Nacionalista. Moi ben, ten a palabra polo grupo propoñente don Antonio Veiga. 6 minutos máximo. Moi bons días. Moi bons días a todos e a todas. Efectivamente, este é un pleno no que se están tratando asuntos moi importantes. A sanidade e o traballo, a sanidade e o emprego, que eu creo que é as principales demandas da cidadanía. O que se decía clásicamente saúde e traballo. No tema da saúde, xa vimos agora as posturas de cada un dos partidos políticos no tema da sanidade, xa vimos a situación na que está quedando a provincia de Lugo en temas de sanidade, pero tamén estamos a ver na situación en que está quedando a provincia de Lugo e, especialmente, como é o caso este, a comarca da Mariña en temas de traballo. Aquí a este mismo pleno viñeron mocións defendidas tamén polo noso grupo político relativas a ECAR, relativas a Hermida, relativas a Sargadelos, relativas a ECESA. Curiosamente, viñeron do ano 2009 para aquí, neses 6 anos en que xa non goberna o bipartito, neses 6 anos en que goberna o señor Feijóo. A semana pasada, pois, encontrámonos coa noticia de que unha das empresas punteiras na comarca é a que máis factura, porque, aunque a estranxeira ten domicilio social aquí, é das que máis factura na provincia de Lugo, xunto cos portos de Celeiro e o porto de Burela, pois está atravesando unha situación complexa. Acaba de anunciarse un ERE para 54 traballadores de extinción. Ou sexa, falando obviando os eufemismos, pois que botan a 54 traballadores e traballadoras á rúa, que a min gústame chamar as cousas polo nombre, e deixan a porta aberta a outros 95 para que se vayan á rúa tamén e para que un día pois esa empresa peche, porque as cousas hai que chamarlles sempre polo seu nombre. Ante eso, e do mesmo xeito que fixemos tamén, que fixo o meu grupo político nos outros peches, prácticamente, que houbo doutras empresas, pois demandamos de quen ten responsabilidades, neste caso a Xunta de Galicia, pois que tome medidas no asunto, porque o presidente, señor Feijóo, sacouse varias fotos con un casco e un chaleco nesa empresa, aló polo ano 2011, anunciando, pois todas as maravillas que se iban facer en temas eólicos. Curiosamente, deronlle a puñalada definitiva á industria eólica desde o goberno do Estado. Xa colaborara tamén Feijóo cando, unha vez rematado o bipartito, tamén suspendera o concurso eólico el aquí.
aquel fora un concurso eólico onde se mirara para as empresas de aquí, deste país, incluso cooperativas agrarias que tiñan participación en empresas, se lles daba a posibilidade tamén de ser beneficiarios do concurso eólico. Sería moi largo debatir aquí o tema da enerxía eólica, pero xa sabemos de que lado soplan os ventos. Os ventos daqui de Galiza, igual que a enerxía que salen para fora, pero que non nos podemos controlar nós. Pero xa digo, ese sería un debate moito máis largo. Vamos a centrarnos no que está ocorrindo na planta de Chavín en Viveiro. Esta chamada reorganización do cadro de persoal suporá, como dicía antes, o despido para 54 traballadores. Según a empresa, as razóns do anuncio dos ERES son as de non ter carga de traballo, mentras non se acometa unha inversión de 1 millón de euros na factoría de Viveiro para comenzar a producir xeneradores de última tecnoloxía. O Comité de Empresa tamén matizou a xustificación dos dous ERES presentados ao argumentar que o plan de traballo para a fabricación do novo modelo Super Slim de 2 megavatios podería convertir a factoría de Chavín en secundaria, cando era unha factoría principal dentro da empresa. Nos últimos anos, o 100% da produción da fábrica de Chavín destínase á exportación. Temos que recordar tamén que o IGAPE apoiou esta empresa cunha axuda de 318.000 euros no ano 2011, cando dicía eu que viñera Feijóo facer esa visita. Nese mesmo ano, o presidente do Goberno, Feijóo, cando visitou esta factoría, a de Chavín, en compañía do director xeral de Vestas, anunciaba a multiplicación do emprego derivado da aprobación do concurso eólico que entraría en vigor en 2013 para abastecer o mercado interior de aeroxeneradores, algo que debería vir avalado pola aprobación dun novo marco regulador para o sector eólico. O representante de Vestas, aquel día, considerou fundamental este novo marco regulador para garantir a continuidade da empresa, feito que, como sabemos, finalmente non se chegou a producir polo fin da aposta do Goberno do Estado polas enerxías renovables, deixando sin efecto o concurso eólico galego a pesar do inmenso potencial do noso país para este tipo de enerxía. A situación de Vestas en Chavín, que hai que dicir tamén que está sin conexión a vías de comunicación de grandes prestacións ou, por exemplo, a falta dun porto das dimensións necesarias para dar saída rápida e viable á súa produción, tampouco axuda na ampliación da capacidade produtiva e, por tanto, na xeración de emprego. Porque para nós é importante falar do tema eólico, falar das vías de comunicación. Calquera que vai a Viveiro vai ter que viaxar polas mesmas vías que se viaxaba hai 40 anos. A proposta que facemos desde o Bloque Nacionalista Galego son 4 puntos. Primeiro, demandar da Xunta de Galiza as xestións necesarias para o mantemento e mesmo ampliación do emprego, así como a viabilidade da factoría de Vestas en Chavín. En segundo lugar, demandar da Xunta as accións necesarias para impulsar o desenvolvemento da industria eólica en Galiza, desbloqueando o parón desta actividade. Terceiro lugar, demandar da Xunta a creación das condicións necesarias en materia de infraestructuras para axudar a que industrias como Vestas e outras con asentamento na comarca da Mariña poidan ampliar e acrecentar a súa capacidade produtiva e competitiva. E, lóxicamente, trasladar estes acordos ao presidente da Xunta de Galicia e ao titular da Consellería de Industria. Por parte do Partido Socialista, algunha petición? Sí. Moi brevemente, porque acaban de expoñernos a situación da empresa dun xeito claro e contundente. Esta medida supón a reorganización da plantilla que ata o momento está formada por eses 149 traballadores cunha extinción do empleo para menos 54 deles e unha extinción temporal do emprego para os 95 restantes, tal e como explicaba fai un momento o voceiro do Bloque Nacionalista Galego. Por este motivo, dende o Grupo Socialista, sumámonos á reivindicación dos traballadores, polo tanto tamén a esta proposta do BNG, debido a que a Mariña é unha das zonas que máis sufriu a crise tamén as políticas de Feijóo. Quixera dar algún dato. Desemprego en febreiro no 2015, neste ano, foron 25.467 parados,
O desemprego en febreiro na Mariña foron 5.484 e ese porcentaje de desemprego na Mariña respecto ao total da provincia de Lugo representa o 21,5%. A Xunta, que quen ten as competencias en emprego, está mirando para outro lado ante elas, é a que ten a responsabilidade máxima. Mire, non está, nin se lle espera nesta provincia, a Xunta de Galicia, nin o señor Feijóo, nin tan siquiera a vostedes, temolo dito en máis ocasións neste pleno, porque non estiveron para os servicios do ULA, non estiveron para o vello hospital, vímolo hoxe neste pleno, non están co emprego, non están co sector primario, abandonaron esta provincia para o centro de recría, abandonaron os maiores desta provincia, tamén as persoas que queren vivir no rural, non apoiando esas residencias para maiores e dándolle plazas concertadas ás residencias privadas nesta provincia e, polo tanto, nós aquí entendemos que algo está fallando nas políticas de Feijóo, non entendemos esta actitude por parte do presidente da Xunta, que é o presidente de todos os galegos e galegas, tal e como lles dixo a compañeira do Concello de Lugo, que lle fixo esta provincia a Núñez Feijóo para que a maltrate deste xeito. E cando temos constancia de que realmente as cousas así se están facendo mal e hai situacións evidentes que así o reflicten, como é o caso do paro na Mariña en toda a provincia de Lugo, pois nós non temos máis que sumarnos a esta proposta. E mire, vou a decir unha cousa máis que vostede xa debería de saber. A Mariña é coñecida xa como a ruta do Sere. Este é un calificativo ben triste para unha comarca abandonada, igual que o resto da provincia, por Feijóo. Pechouse Écar en Mondoñedo, Mobles Hermida en Lourenzá, Construcións Mon en Burela e, ademais, non hai que esquecer a precaria situación que se viviu en Sargadelos ou na propia Alcoa, ademais de cometer outros fallos tremendos como foi o de alimentos lácteos aquí na provincia de Lugo. A vostedes xa llo dixen, nin están, nin se lles espera. Moi ben, Partido Popular, 6 minutos máximo. Mire, estimada compañeira, quen non está é vostede pola Mariña, que nesta iniciativa falou de todo menos de bestas e tuvo a osadía, gracias a Dios, que foi un erro que ora lle puntualizarei, de dicir que pechara Hermida, que gracias a Dios siga dando traballo a moita xente aínda na nosa comarca. Tuvo un expediente de regulación de emprego, pero non se pechou. Pero evidentemente non o pode saber, porque por ali non vai e a mí non me escoita, entón, lendo só o que lle escriben, pasan eses errores que acaba de cometer. Mire, como sabe, bueno, vostede non sabe que non estaba, pero pode dicir o compañeiro, o Grupo Provincial do Partido Popular pideu unha xunta de voceiros para facer, entre todos, de xeito constructivo, unha declaración institucional en apoio aos traballadores da empresa Vestas. Eliximos esa fórmula, que, como ben sabe, non acostumamos moito a recurrir a ela, porque sabemos, efectivamente así foi, que é perder o tempo, porque cursábamos a demanda dos traballadores, que nos pediron, en repetidas ocasións, que non querían facer de Vestas unha arma arroxadiza política. E que o mellor favor que lle poderíamos facer era precisamente que non utilizáramos a súa empresa para un debate político. Vostede non fala moito do tema, porque hai que decir que o Partido Socialista ali non as ten todas consigo, porque se cadra a principal preocupación que ten a empresa é a situación urbanística a que a levou ao precipicio o equipo de goberno do Concello de Viveiro, que tamén votamos de menos que non poñan riba da mesa nesta iniciativa. Saben que é a principal preocupación que teñen os traballadores e tamén a empresa, porque pode, iso sí que pode, condenalo ao peche definitivo. E sabe que é así, pero non quixo falar diso aquí. Nós, indudablemente, vamos a apoiar a iniciativa. Vamos a apoiar a iniciativa, a pesar de que vostedes o que menos lle preocupa nesta iniciativa é os traballadores de Vestas. A vostedes preocupan as infraestructuras, que a empresa non o puxo como condición, porque esta empresa chegou a Viveiro, por suposto de maus dun goberno do Partido Popular e cunhas infraestructuras peores que as que había agora, e tampouco puxo en riba da mesa a empresa unhas condicións no cambio da industria eólica nin de Galicia nin de España.
Pero a vostedes, como lles interesa falar do presidente da Xunta de Galicia, como lles interesa criticar, porque sempre se pasan de frenada. Cando hai un problema, escoitan ruído, entón xa abren as portas e salen desbocados. Ali fan un tutum revolutum e menos aquilo que lles poida salpicar en algunha área de goberno, xa traen aquí a debate de todo, hasta o punto de cometer a barbaridade de decir que pechou Hermida na Mariña. E pretenden vostedes ser unhas xestores políticos que salvagarden o emprego na Mariña, cando nin coñecen as empresas, nin coñecen a situación na que se atopan. Faltoulles citar a Alcoa, porque aí vostedes, sobre todo aí quizá máis o Bloque Nacionalista Galego, o Partido Socialista, como en moitas situacións como a nesta, non pode falar moi alto, moi claro, porque fixeron os seus representantes políticos precisamente no seu concello, máis que axudar a empresa, perxudicouna. Pero o Bloque Nacionalista Galego sí que é moi dado, a veces o compañeiro Val Alonso tamén salía estes días con unhas informacións ao respecto. Por un lado, no momento en que unha empresa anuncia que ten que acudir a un expediente de regulación de emprego, agora que a Xunta de Galicia xa non o tramita, pois entón xa non focalizan a crítica política aí, van a buscar as axudas públicas. E por un lado dicen, den explicacións o diñeiro que se lle deu a esta empresa, dando a entender que houve unha mala xestión, criminalizando o empresario. Pero paralelamente eso sempre poñen na exposición de motivos, a ver onde está o diñeiro que lle deron. E despois, na proposta de acordo, volven outra vez a recurrir á Xunta de Galicia, denlle diñeiro para que axuden. Nin comen, nin deixan comer. Critican as axudas que recibiron a empresa para facer unha demanda e poñerse da man dos traballadores e criminalizar o empresario, pero paralelamente acuden ás administracións para que lle dé máis diñeiro, porque por non darlle diñeiro a empresa ten que ir ao ERE. Unha vez máis, iso é froito dun exceso de politización de todos os problemas que ten na nosa provincia. En este caso, sen dúbida, aínda que non estamos de acordo en moitos dos aspectos que poñen aquí, pero nós asumimos un compromiso cos traballadores de mandar unha mensaxe a todas as administracións, por suposto, fundamentalmente, as que teñen competencias, para que axuden e para que intermedien nun conflicto que esperemos sexa con un resultado máis positivo do que inicialmente se plantexou e dirixirnos a todas as institucións, nomeadamente, por suposto, a Xunta de Galicia, para que intermedie en acadar unha resposta con un obxectivo, manter os postos de traballo de Vestas. Por iso, e a pesar de non aceptarnos a nosa declaración institucional que iba ca mellor fe e co mesmo obxectivo, que se mantiveran os postos de traballo. Por iso, a pesar de vostede, que aínda máis ou menos tiñeus un pouco, como é da Mariña, non anda tan despistado, pero de escoitar o que dixo a compañeira do Partido Socialista, a pesar de todo iso, que falou de todo menos de Vestas, queremos facer un esforzo e mandarlle un mensaxe ás familias e aos traballadores de Vestas que o Partido Popular, e ali onde teña responsabilidades de goberno, sobre todo, e onde non tamén con estes gestos, vai a traballar para que os postos de traballo se manteñan. Moi ben, pois segundo turno para o grupo proponente, don Antonio Vega, 3 minutos máximo. Moi ben, señora Candia, recórdolle, vamos centrarnos e vamos a volver ao tema de Vestas, e vamos a evitar tratar con frivolidade este tema, porque son 54 traballadores que se van á rúa. Ademais, algúns deles aquí presentes, presenciando este pleno. Presentamos esta moción xa a outra semana, e ontes vostede con toda a urxencia veu a última hora a presentarnos unha proposta de declaración institucional na que non dice nada, despois de habela presentado o BNG. Parece ser que é usted agora a que presentou a moción. Non, a moción vai firmada por Mario Outeiro, que é o portavoz do BNG. Presentouna despois. Unha proposta de declaración institucional que vou lela para ver se coinciden comigo en que isto vale para algo. Esa declaración institucional dice o que propón o Partido Popular
A señora Elena Candia, o señor Ginzo, que é de Trabada da Mariña, e o señor Suso Novo, que é de Vicedo. Dicen, a Diputación Provincial de Lugo acorda amosar o seu apoio incondicional ás traballadores e traballadores da empresa Vestas emprazada no Concello de Viveiro e insta a todas as administracións, cada unha dentro das súas competencias, a que fagan xestións para que poidan dar unha solución a este conflito. Bueno, iso non hai falta que o diga usted, dice calquera persona da Mariña. E aquí estamos para facer política. Porque acusounos de facer politización. Home, eu estou nun grupo político, igual que o Partido Popular e igual que o PSOE. O que pasa é que o meu grupo está nas súas antípodas, está nas antípodas do seu. Xa se ve o que defende o Partido Popular. En sanidade xa o vimos, xa se ve. Triste cruz tenen ustedes encima os diputados do Partido Popular en Lugo dicindo si buana ao señor Feijóo. Xa lle lo recordaron antes por ali. E aquí, igual, outra vez. E vai pleno tras pleno. O señor Ginzo rise, ele é alcalde de Trabada, ten maioría absoluta. O señor Novo rise, alcalde de Trabada, vou xa a Diputación ali botar unhas horas. Usted non, que non é alcaldesa, señora Candia. Usted non é alcaldesa e aspira a ser presidenta da Diputación tamén. Entonces, faigalle un guiño aos veciños da Mariña. Vostedes presentaron esta proposta de declaración institucional despois de que o Bloque presentou a moción e a iniciativa. Gústame que coincidan cos nosos 4 puntos de acordo, que coincidamos todos. Pero non é só mandar unha mensaxe, É que ustedes tenen o goberno, o Partido Popular é o que está gobernando, non é o que está gobernando o PSOE, nin o Bloque Nacionalista Galego, nin ningún outro. Quen ten as competencias son vostedes. Unha mensaxe e un ramo de flores tamén poden mandar. Non, tenen que tomar medidas, e para iso tenen competencias. Na Consellería de Industria, na Consellería de Traballo, e tamén están no Goberno do Estado. Tenen competencias. Entonces exérzanas. Non é só mandar mensaxes. Agradezolles que apoyaran esta iniciativa, pero faigan xestións que tenen capacidade e que a próxima vez, cando volva o señor Feijóo a Mariña, poida entrar e salir pola porta principal dun edificio e non pola porta de atrás, como ten que salir últimamente, dun edificio. Moitas gracias polo Grupo Socialista. Desexe facer algún... Sí? Moi breve, moi ben. Ben, dicía a señora Candia dos compromisos coa provincia de Lugo, sempre nos fala dos compromisos coa provincia de Lugo e a verdade tamén, hoxe o señor Pensado facía, e os compromisos coa provincia de Lugo nunca existiron, desde que Núñez Feijóo goberna na Xunta de Galicia. Eu, agora mesmo, cando vostede estaba falando, viñame á cabeza que el insulta Lugo. Lémbranse vostedes daquele plan de propaganda e fume co que o único que están facendo no momento actual é cubrir o déficit de Xestur, rebaixando o solo industrial, porque saben que está afogando o Instituto Galego da Vivenda e Solo e, polo tanto, lastrando a toda a Xunta de Galicia. É para o único que están aplicando. Que proxectos se coñecen daquel insulta Lugo? Eses son os compromisos de Núñez Feijóo. E que a medida que avanza o pleno, e un, e outro, e podemos retroceder anos atrás e seguir atopándonos co mismo. Desde que ele está aí, 0 compromisos coa provincia de Lugo e, polo tanto, cos seus cidadáns. Mire, vostede di que eu non me entero, pido disculpas por un dato que lín mal, pero é que vostede non é que non se entere, é que non se quere enterar, minte, tergiversa e é realmente cínica. Vostede na Xunta de Voceiros dixo unha cousa e ven a dicir outra ben diferente aquí, señora Candia. Na Xunta de Voceiros, vostede fai un momento nesa que quería levar esa declaración institucional, non? De que presentou fai 24 horas, porque do 28 ao 30 pasaronlle 2 días, día e pico, desde que vostedes a presentaron. Non hai máis. Vostede arriba dixo nesa Xunta de Voceiros que nin era culpable desta situación, a situación urbanística, nin a falla de infraestructuras. E ven aquí, e di o contrario, señora Candia, quen quere engañar vostede? Mire, enterar non nos enteramos, pero os mentirosos, os mentireiros, detectámolos a leguas. E vostede está encaixada nese papel. Moitas gracias. Último turno para o Partido Popular, 3 minutos máximo. Sin acritud, que mal lle sentou que apoyáramos a moción. Veñen vostedes a hablar de su libro, a falar en contra de Feijóo, a falar en contra do alcalde de se eu son alcaldesa ou das miñas aspiracións do señor Veiga, que ainda non sabe o que quere el para saber o que quero eu, e falan de todo menos da situación que nos ocupa. Traían vostedes
os seus papeliños con que vanos votar en contra porque non lles aceptamos a declaración institucional e falamos de si Feijóo minte, chámame cínica. Bueno, é que o nivel desta corporación está caendo tan baixo que escoitarnos, sinceramente, provoca repulsa. E eu a usted dixenlle sempre, non se asesore co que ten ao lado. Dixenllo sempre, porque non ten boa fe. E, ademais, falta a verdade. Vostede non estaba na declaración institucional. Eu propúxenlle ao voceiro do Partido Socialista, que, por certo, non abreu a boca, que xa sabe que cando está o presidente como se non estivera, e propúxenlle ao vicepresidente, que chegou tarde, daí a importancia deste tema, 20 e pico minutos, que redactáramos o texto que quixera. E incluso o punto primeiro, se lle parecía máis contundente e comprometido ca miña declaración, que era demandar á Xunta as xestións necesarias para o mantemento e mesmo a ampliación do emprego, así como a viabilidade de Vestas, propúxenlle retirar o meu texto e aprobar este. E sabe que lle me dixo? Que el viña a hablar de su libro, que el quería a súa moción, que había que falar de infraestructuras e que había que falar de eólico. E tamén lle fixen outra invitación. Aprobemos a declaración institucional co punto 1 e manteñan ustedes a moción no resto. E falamos de eólico e falamos de infraestructuras. E tampouco quixo. Sabe por qué? Porque todos pensaban que o Partido Popular iba a votar en contra. E como vamos a votar en contra de que se manteñan postos de traballo nunha empresa que trouxo o Partido Popular? Pero van nos dar vostedes leccións de emprego na Mariña, que non saben nin que empresas tuveron o ERE, e que acabamos de facer unha inversión en Alcoa millonaria de euros. Que van dar vostedes emprego, leccións de emprego na Mariña, que lle facemos a relación de empresas beneficiarias do ben empregado, por certo, bases que modifican desde que estaban todas as solicitudes registradas, que non se acordan na historia da democracia. E dígolle, si quere, a quen pertencen as empresas da Mariña, unha a unha, e poñería aí colorada, pero non lle faltaría o respeto, daríalle datos. En esta, a pesar de vostedes, que xo dixen na primeira intervención, a pesar de poñerme a disponibilidade total e absoluta do meu grupo para chegar a un acordo, para non dar unha imaxe bochornosa de debate político polo respeto aos traballadores que están pendentes do seu posto de traballo. Pero aínda así, votamos a favor, porque para nosotros cada traballador e cada familia é moito máis importante que a ansia que ten o presidente de ser presidente da Xunta e que a ansia que ten o vicepresidente de ter que defenderse ca agrupación local do Bloque Nacionalista Galego porque lle collín co pé cambiado por non querer debate. A pesar de todo iso, votamos en contra, porque, señor Veiga, eu aquí non lle estou para facer política, estoulle para resolver problemas. A política é algo absolutamente provisional na miña vida. Estamos para colaborar e axudar, e se usei esa fórmula, que non me escapo de ningún debate político, porque neste tema, sen dúbida, tiña moito para poñelo colorado, e se lle falo do plan eólico, se lle falo do proxecto sectorial que tumbou o Supremo do ano 2008, etcétera. No, delle, que sin querer dinlle hoy. Gustaríame que constara en acta que o señor presidente, en exercicio de súa democracia, agora habilitou un sistema para quitarme o micrófono cando non lle gusta o que digo. Vamos deixar pasar eso, porque é tan absurdo xa que me dá risa, Acabo de habilitar un sistema para interrumpir. Si, pedín disculpas, hombre. Pasa que o pleno pasado non había mando, de verdad. Ben, que aproveitou, Aproveitou, non pensou que iba a ser seguir o siguiente pleno, pero me preocupei eu inmediatamente para arreglarlo, Pero bueno, que non haxa resentimiento, que non haxa resentimento nesas cousas, pero bueno, non renuncie, digo yo de corazón, eu que ahora que vostede se cansou de dicir que me iba a perpetuar no cargo, ahora non me perpetúo, pero non renuncie vostede aos seus obxectivos políticos. Pois saldrán ou non saldrán, pero non renuncie a eles anticipadamente, loite por eles, que eso é outra das cuestións da política, como vou facer eu legítimamente, pero usted non renuncie. Eu digo desde o cariño dun compañero de corporación que xa non nos seremos na próxima, pero sabe que sempre a levo no meu corazón. Para o propoñente.
Ben, para rematar, os grupos políticos sí que vimos aquí a facer política. Se a señora Candia non quere facer política, pois será problema dela. Solucións, xa vexo as que aporta. Xa se ven as solucións que aporta, ou polo menos o goberno que sustenta o partido dela. Sinto que o Partido Popular, cada vez que hai un debate deste tipo relativo a ERES, a despidos de traballadores, o Partido Popular ten que facer un auto de fe para demostrar que está ao carón dos traballadores. Non está na xenética do Partido Popular estar ao carón dos traballadores. Sin ánimo de ninguna presunción, na organización política na que milito desde hai moitos anos, si está na nosa xenética estar ao lado dos traballadores e das traballadoras. Eu creo que iso entendio todo o mundo. O Partido Popular, despois das reformas laborais, desde logo que ao lado dos traballadores e das traballadoras non está. Non se encenda, señora Candia, e quería dicir unhas últimas palabras aos traballadores e traballadoras de Vestas, aos traballadores en xeral, que é que a nosa organización política e tamén no que responde a este grupo de goberno vamos a seguir traballando por garantir os dereitos dos traballadores, garantir eses postos de traballo, pero tamén os dereitos e intentar que non se deslocalice nin a factoría de Vestas aquí, nin ningunha outra. Iso é o que nos ten que preocupar facendo política. E vámoslo facer facendo política. Se hai que ir nunha pancarta, vaise detrás dunha pancarta. O Partido Popular, cando o bipartido gobernaba, ben que collía as pancartas. E o outro día, pois tamén, a algún vin na manifestación. Podía haber moitos máis, e deberá haber moitos máis. Tamén hai que estar na rúa, políticos e non políticos, e defendendo os dereitos dos traballadores e traballadoras. E despois, onde temos responsabilidades, aplicando as medidas. Iso é o que hai que facer. Esa é a mensaxe que se pode lanzar aos traballadores. E aceptar as críticas cando non as fan. Cando berran, non temos que mirar para outro lado. Unhas veces berrarán ao Bloque, outras veces ao PSOE, a Izquierda Unida, o que enseña. Iso é o que temos que facer. E non, pois, liarnos aquí nun debate interminable. Parece que usted estaba enfadada hoxe, pero, bueno, agradezo a postura do Partido Popular nesta posición e o movimento de Mostras Andando. Inmediatamente xa a chamar a Santiago para que haxa negociación, que negocie o Conselleiro de Industria entre a empresa e os traballadores ou que vostedes decidan, pero alguén con responsabilidade, non calquera, que se ofreza por aí, alguén con mando en plaza, como se suele decir. Moi ben, pois parece que xa podemos votar a unanimidade, por tanto, creo que reflexionamos así o sentir de todos os grupos políticos en relación con esta cuestión. Unanimidade, por tanto, aprobación pola unanimidade. Siguiente punto de orden do día, señor secretario. Número 12, moción do Grupo Provincial Popular relativa a que a Deputación de Lugo contribúa a mellorar a infraestructura deportiva para a práctica do fútbol en Ribadeo. Pois, para empezar, o Partido Popular ten 6 minutos. Sí. Neste primeiro turno non creo que sexa necesario agotar o tempo. A iniciativa é moi clara, a necesidade tamén e as competencias tamén o son. Así que, neste caso, diñeiro hai. A mellor non está mal recordar que dentro do ano 2009 se está xestionando máis de 36 millóns de euros e nos últimos 2-3 anos a inversión que se fixo en concellos con unhas necesidades, en algúns casos menores, noutros casos similares, supera o 1,8 millóns de euros. Ribadeo ten un equipo que non ten unhas instalacións do seu nivel. Coincidimos en que o deporte ten unha importancia non só deportiva, sino tamén social. Sen dúbida o fútbol, iso estadísticamente é así, é un dos deportes que reúne maior número de seguidores, afeccionados e tamén profesionales que se dedican a il. Ribadeo conta con un campo de fútbol. No seu estado actual, as instalacións non se pode desenvolver a práctica deste deporte en boas condicións, sobre todo cando as condicións climatolóxicas non acompañan, cando chove. O campo de fútbol sofre inundacións constantes que dificultan a súa utilización en determinadas épocas do ano. Sabemos que este equipo está a competir en terceira división, con unha historia centenaria e con moitos éxitos deportivos que avalan a súa importancia. É unha población importante, Ribadeo, parécenos bastante indiscutible
que desta institución se faiga unha aportación económica para corrixir esas deficiencias, porque xa non só que incomoden a práctica deportiva, que tamén, que conlevou incluso en algunha ocasión a suspensión do partido, senón que Ribadeo está sendo noticia, está dando unha mala imaxe na súa categoría. O acordo é moi claro, que instar a Deputación que se implique económicamente para dotar a Ribadeo das instalacións deportivas necesarias onde se poda practicar o fútbol nas mellores condicións posibles. Este primer turno a petición é bastante clara e nada máis. Gracias por parte. Sí. Chamounos a atención esta proposta que fai o Partido Popular. Dice que, atendendo ao que lle dicen os representantes dese grupo político do Partido Popular en Ribadeo, do sentir da xente do Partido Popular en Ribadeo, parece que dicen, esquéncelle unha cousa a señora Candia. O Estadio Municipal Pepe Barrera é municipal, non é do Ribadeo Fútbol Club, é propiedade do Concello. E non temos en Ribademesa ningunha solicitude do Concello de Ribadeo formalmente. Lóxicamente, o Concello de Ribadeo terá as súas prioridades. Iso decidirá o grupo de goberno de Ribadeo, donde goberna Fernando Suárez Barcia con maioría absoluta polo Bloque Nacionalista Galego. O mesmo grupo que acaba de acometer, xunto con esta Diputación, subvencionado por esta Diputación, un pabellón de deportes que é un pabellón referente e punteiro na zona. Unha instalación feita por esta institución, para o Concello de Ribadeo, da que estamos moi orgullosos. Instalación que está ao lado mesmo da residencia que está facendo tamén esta Deputación en Ribadeo. Por lo tanto, o Concello de Ribadeo ten prioridades. Eu falo bastante co alcalde de Ribadeo, lóxicamente, porque somos do mesmo partido, amigos e tomamos os viños xuntos. Moitas veces, non? Creo que ten claras as prioridades e creo que nunca se negou o Concello de Ribadeo a arranxar esa instalación. Nunca, nin o concelleiro de Deportes. Nunca. O que pasa é que os tempos, desde logo, que non nos marca Elena Candia en Ribadeo, nin ese rapaz Suso lle chaman que presentan ustedes de candidato, porque sacou unha foto diante da porta do campo de Ribadeo, coa porta pechada, puido pedir as chaves, só que lle deixaran entrar. Se mo dice a mí, seguro que convenzo ao concellal de Deportes, e lle digo que sacan a foto dentro ali no campo de fútbol. É que era unha sensación penosa. Se esa é unha campaña para un candidato en Ribadeo, ir sacar a foto á porta do campo de fútbol coa porta pechada, o portavoz municipal Balín xa non foi. Manuel Balín xa non foi, claro. Non sei se é duns ou doutros, non sei como andan ali en Ribadeo, porque hai 3 ou 4 PPs, non sei como están ali, non? Por iso, é algo pintoresco presentar esta moción. Se quer outra campaña para Suso Penabaz, faigalle outra campaña, pero non o poño ao lado dunha porta pechada, que iso era a portada dos periódicos. Suso Penabaz ao lado dunha porta pechada. Eu quero lle ben tamén a Suso, que tamén o conozo, que somos todos dali, e o campo de Ribadeo vai ter solución, pero vai no decidir o próximo goberno de Ribadeo. Eu creo que non vai ser do Partido Popular. Por parte do Partido Socialista, o portavoz. Gracias, señora presidenta. A verdad que é certo que a señora Candia non se dedica á política. Eu tamén entendo que probablemente algún cargo do Partido Popular amenazou para que non se dedica á política e entonces quere retirarse dela. Porque si estos son os problemas da provincia de Lugo que ustedes defenden, a verdad é que ten que dedicarse a outra cousa. Pero mire, como sei que no fondo, inda que non se dedica á política, quere resolver problemas, pode xa, en vez de mandar as mocións desde aquí, ir directamente a Santiago e, aparte de pedir que ya deixen ser presidenta dunha institución que todavía non ganaron, que lle den algún carto e algún recurso para solucionar estes problemas que son importantes, pero que hai moitos máis e hai que priorizar gasto, que usted ven traer aquí. Porque é verdad que é un problema grave da provincia de Lugo que cando chove o campo de fútbol de Ribadeo, parece ser que se enche de auga. E isto, eu creo que, repito, en Santiago algunha competencia ten a Consellería de Cultura e podía complementar
algunha actuación da Diputación Provincial en temas de infraestructuras deportivas, porque algunha por aí fixoa tamén. Non sei se de forma sectaria ou non, que eso sabrá usted, que probablemente as conozca. E mire, eu creo que parodiando a usted, este era un gran tema para leválo ao pleno do Concello de Ribadeo. Nada máis e muchas gracias. Por parte do Partido Popular agora, non? Sí. Segundo turno, 3 minutos. A ver se nos centramos novamente no asunto de debate. Eu entendo, señor Martínez, que vostede pense que se estuvera na miña situación a principal preocupación era acceder á presidencia, porque un ao final sempre loita polo que non tuvo. E usted xa lle dixen en varias ocasións que non debería citar ese tema porque a persona se cadra desta corporación, non vamos a dicir máis deslegitimada, que vostede no uso da palabra pode dicir o que queira. Pero, dende logo, o que provoca máis chiscarrillo, sabe? Fainos un pouco de gracia porque sabe todo o que pasou vostede, que ainda encima teña a preocupación de se eu quero ou non quero acceder a X cargo, pois, como mínimo, resulta un pouco chocante. Entón, polo seu ben, que xa sabe que a min realmente o que vostede dice, que leva dito moitas cousas, non me molesta, ni me inmuta. Pero queda vostede en ridículo e, ao fin e ao cabo, daña a imagen da institución que é voceiro dun partido moi importante, do Partido Socialista. Mire, non sei se escoitou o seu socio de goberno, que é da área de deportes. Porque, claro, eu entendo que a vostedes estas cousas lles parecen un pouco insignificantes, porque como levan 8 anos xugando a ser presidentes da Xunta, pero non o son, cando traemos unha solicitude que demandan os veciños dun concello, que para eles é un problema, un pequeno problema, porque esta institución está para resolver pequenos problemas. Que ojo co que se dixo aquí. Non nos resolve porque o alcalde non quere. Non dixo que era un problema económico. Non dixo que fora competencia da Xunta, como dixo vostede. É que hai moi pouca comunicación. Debe ser que veñen aí as eleccións e realmente chegan tarde ás reunións e non se enteran do que quere un ou que quere outro. O señor Veiga dixo, é que non mo pediron. Non hai unha sola solicitud, porque o alcalde prioriza noutras cousas, que o respeto. Unha contestación leal e parece que sincera. Pois se o alcalde de Ribadeo non quere que se resolvan os problemas, porque aquí axudaríanlle económicamente, e dixo claramente o señor Veiga, pois será un problema que terá o alcalde de Ribadeo. Nos cursamos unha solicitude independientemente de onde nos ubiquemos, dentro, fora ou no medio, que aquí non estamos en Barrio Sésamo. Hai un problema que de xeito continuado, cando chove, non se pode competir nesas instalacións. Problema que, por certo, ninguén puxo en dúbida, nin vostede, nin o señor Veiga. A necesidade existe. O que pasa é que non é unha prioridade do alcalde de Ribadeo. Pois perfecto, precisamente, gobernar e tomar decisións. O alcalde de Ribadeo entende que eso non é prioritario e Veiga, o señor Veiga, con perdón, que ten o diñeiro, ten a voluntad, pero non fai porque non llo piden. É como cando llo pide o Partido Popular, non o considera legitimado porque xa lle chamou aquel rapaz, que, bueno, a mellor habría que facer os datos de a quen representa o señor Veiga en Barreiros e a quen representa o Partido Popular en Ribadeo, pero a veces parece que, eu entendo que se senta aí arriba, pisa a moqueta e parecelle que goberna con maioría absoluta en todo o mundo, e teñen 2 diputados nesta corporación. Pero, bueno, iso é froito do día a día que un se cree o que non é e pode pasar a calquera. En todo caso, como nos dedicamos señor presidente, como nos dedicamos a dar leccións de ética a todo o mundo, non sei. Digo, é para informarlle que estamos medio minuto fora del plazo. Vostede, isto pasou porque estaba falando con Veiga, non me estaba prestando atención, senón xa non mo deixaba. Pero, en todo caso, señor presidente, vostede xa me dixo na anterior sesión que eu presumía de moitas cousas, pero eu non lle presumo de nada, Quen pasa aquí de presunción en bastante grado aceptable vostede. Esperemos que o alcalde de Ribadeo pida que se arranxen esas instalacións e teremos un campo en condicións, porque diñeiro hai e vontade tamén. E o problema ten o alcalde de Ribadeo. Moi ben, pois agora vamos a ceder o último turno ao grupo propoñente. Perdón, señor Martínez, o segundo turno. Ahora eu, despois Martínez. E logo, isto está usted en segundo turno. Claro, ahora vou eu. Ai, é verdad que do PP, perdón, xa me parecía a min raro isto. Vou maior. A ver. Voulle maior, doña Elena, voulle maior. Bueno, pois ahora o Bloque Nacionalista Galego. Mire,
usando un símil futbolístico con respecto para os de Alcoy de Alicante, vostedes en Ribadeo tenen máis moral que o Alcoiano, eso xa para empezar, tenen máis moral que o Alcoiano con esta moción, porque non pasala polo Concello de Ribadeo e traela aquí, obviar a Xunta, home, a Xunta algo terá que dicir tamén. Tenen un flamante delegado de deportes ali pola Mariña que andalle dicindo aos clubes que el non ten cartos, que el só vai entregar trofeos. Bueno, pois tenen un delegado de deportes da Xunta que foi un xerente de fútbol sala, que tuvo un equipo de fútbol sala, que é a la monda, e anda dicindo eso. Pídalle. Usted ten calculado canto tenen algún proxecto ou algo? Saben canto vale a regeneración do campo do Ribadeo? Técnicamente. Como non lo puxo na moción? Como non lo puxo na moción? Non, agora non pode responder. Digo, eso é para que vexan a seriedade da señora Candia. Hai algún proxecto? Non, isto ocorríuselles porque hai que facer algo en Ribadeo, porque ao mellor nos quedamos con 2 concelleiros ou 3, temos 4 e vamos costa abaixo. Mire, dolle outro consello futbolístico. E usted seguro que algo de fútbol entende por, determinadas amistades e relacións que temos comuns, algo ao mellor entende de fútbol. Mire, cando estás perdendo por goleada nos últimos minutos do partido, cando se está perdendo por goleada, o mellor que se pode facer é balón para fora e non correr moito, nin correr atrás do balón. Cando tenen os outros o balón, cando ten a posesión o equipo contrario e estás perdendo nos últimos 5 ou 10 minutos, o que tens que facer é aguantar, nada máis, porque xa ganarás o seguinte partido, que ese telo perdido. E este partido tenlo perdido. E voulle dicir outra cousa con respecto a que o BNG ten 2 diputados. O BNG ten 2 diputados que falan en todos os plenos, igual que o PP. Usted ten 2 diputados. Pensado é vostede. Os demais incordian, como aquel que ás veces é algo maleducado, Suso, que berra polo medio, o do Vicedo. Usted ten 2 diputados. O resto venen aquí, algúns para cobrar a dieta, e nada máis. Falan usted pensado, nós tamén temos 2. E no Partido Socialista pois falan casi todos. Neste bando falan todos. Os outros venen aí a lo que caiga, non? Recordo de Ribadeo, estás acabando o partido. Outra cousa, débenlle vostedes aos ribadenses 500.000 euros. A Xunta débelle 500.000 euros, que é o que anunciou a conselleira para a residencia, de 1.800.000 hasta 2.300.000. Quédalles o ano 15 e o ano 16 para poñelos. Se non teráis que poñer o Concello de Ribadeo. E faltarán ya palabra aos ribadenses, claro. E a vostede deixan a vendida. Saben que en Ribadeo non hai nada que facer e non lle ponen os 500.000 euros. Vanos ter que poñer os ribadenses do seu peto, a través do Concello. De eso non falan. Prometeu unha conselleira por presións de parte do Partido Popular de Ribadeo. Eso tamén o sabemos. Así que, por favor, retiren esta moción. E o Concello de Ribadeo, a Alcaldía de Ribadeo, saben moi ben o que ten que facer e saben que esa infraestructura tamén se vai arranxar. Non porque o digan ustedes. E senón, poñen ustedes os cartos directamente da Secretaría Xeral para o Deporte, de ese flamante secretario xeral que pasa olímpicamente de Lugo, tamén no baloncesto. E sei do que estou falando, que son presidente dun club de baloncesto en Lugo, pasa olímpicamente tamén de nós. Partido Socialista, 3 minutos máximo. Gracias, señor presidente. Esta moción, a verdade que non ten moito máis recorrido. Cada vez constato máis que a señora Candia, obviamente, non se dedica á política. Porque discutir que nun grupo se podan presentar 2 ou máis candidatos a un cargo, pois é unha elección de democracia. É verdad que cando fan ustedes é lexítima e xusta, e cando fai outro partido parece ser que lles molesta. Pois mire, nos vamos a seguir ejercendo esos dereitos, esas primarias, de todo eso, o tempo que nos parezca necesario. Ojalá ustedes copiaran. Eu o único que lle dixen foi que en vez de ir a Santiago a defender os seus intereses persoales políticos, que é lexítimo, defendera tamén os intereses desta provincia. Como lle dixo aí moi ben o portavoz do bloque, pois a Secretaría Xeral para o Deporte tamén ten algún cargo. Pasa que eu creo que esta moción que enfocaron mal. Probablemente tiñanlle que haber dito que en vez de instar a Diputación de Lugo a que se implique económicamente, pois tiñan que haber instado ao señor Veiga a que se presentara a presidente da Federación Galega de Fútbol. E entonces houbera feito a utilización dos cartos e recursos públicos dunha Diputación para colocarse e buscarse un posto no futuro, porque parece ser que se albisca que tamén se pode perder esa Diputación. Esa é un error que usted pagará porque non se dedica á política, pero as cousas son así e os feitos tozudos. Nada máis e moitas gracias.
Último turno, un minuto para o Partido Popular. A quen non lle gustou que se presente máis de 2 persoas para o cargo foi a vostede, porque resultou ser o rexeitado. Mire, unha contestación que me parece moi importante sobre por que non se cuantificou a inversión que se necesita e porque os antecedentes que concorren nesta institución en infraestructuras deportivas é importante non poñer a cantidade. E se non, recórdolle o que pasou na piscina de Monterroso, que hai 300.000 euros pagados e obra non executada. Entón, creo que é importante que se faiga unha petición, que se arranxen as instalacións deportivas para poder facer unha práctica do deporte en condicións en función do nivel que ten o partido e remato como empecéi a primeira intervención no segundo tempo. Hai diñeiro da Deputación, hai vontade do vicepresidente, pero o alcalde de Ribadeo non considera prioritario que se arranxe iso e con iso nos quedamos. Moi ben, vamos entón a proceder a votación sobre esta moción presentada polo Partido Popular. Votos a favor desta moción, 11 votos a favor, votos en contra, 13 votos en contra, por tanto, moción rexeitada. Siguiente moción, señor secretario. Número 13, asunto número 13, moción do Grupo Provincial Popular relativa ao necesario acometido de tarefas de conservación e de obras de mellora na rede viaria provincial. Parte do Partido Popular, 6 minutos máximo. Novamente, as infraestructuras provinciales son obxecto de debate nesta corporación. Hai unha rede extensa que ninguén dubida e hai un estado lamentable da maioría dos quilómetros da rede viaria provincial, que agora, despois de 8 anos de abandono constante, cas condicións climatolóxicas que nos acompañan e ca nosa orografía, en algúns concellos realmente xa non é cuestión de ser intransitable, que tamén, senón que afecta a seguridade. E de xeito continuado, en algúns dos puntos, somos quen de demostrar que se producen sinistros con consecuencias bastante perigosas, que moitas veces é a propia vida humana a que se pon en xogo. En algúns casos, hai contabilizado máis de 7 sinistros. Neste caso, varias son as vías que solicitamos o arranxo. As estradas provinciais, ao seu paso polo Concello de Bóveda, decimos no texto da moción, requiren que se acometan traballos de conservación e obras de mellora, especialmente na Lugo P0902, da Lugo 643, por Freituxe e Mosteiro, a LU 652 e a LU P0907 de Teilán a Remesar. Ten un firme moi mal estado e cunha presenza generalizada de importantes baches. Tamén no mesmo término municipal das un exemplo de emprego sectario de fondos á hora de realizar actuacións en estradas provinciais, concretamente a Lugo P4703, que comeza na estrada autonómica LU 652, discorre nos seus primeiros 600 metros por o Concello de Bóveda, mentras o resto dos tramos pertencen ao municipio da Pobra de Brollón. A Diputación realizou obras nos treitos do municipio da Pobra de Brollón, mentras que deixou abandonado, en moi mal estado, nin siquiera con labores de conservación, o inicio na localidade de Bóveda, donde neste momento é urxentísimo unha actuación. As infraestructuras viarias convértense en vehículos fundamentais para o desenvolvemento económico, que a todos nos preocupa, para o emprego tamén, para a fixación de emprego, incluso para fixar poboación. Pero o turismo, en varios destes concellos lucenses, vese danado polo estado das estradas provinciais. Concretamente, a Lugo P1001 da Barrela aos Peares, ten tramos moi estreitos, co firme moi deteriorado e moi obsoleto. Trátase dunha infraestructura que soporta unha importante afluencia de tráfico e que se torna fundamental para conectar
a localización dos peares, así como acceso turístico ao embarcadoiro. Ademais do turístico, as infraestructuras viarias tamén constitúen, como decía, unha base fundamental para o desenvolvemento noutros sectores. A estrada Lugo P1002 da Barrela a Esmoriz a Lugo 213 necesita melloras no seu firme ao longo do término municipal de Carballedo e require tanto de obras para o seu ensanche, en algúns puntos, como para sanear os baches que presentan a localidade de Chantada. Esta vía, ademais, comunica unha zona moi importante dende o punto de vista de produción gandeira. Así, un número importante que expoño nesta iniciativa que traemos a pleno, se cadra a que máis chamativo resulta é a do Concello de Portomarín, a Lugo P a 4902, que ten un firme moi deteriorado e incluso recentemente tamén sufriu varios accidentes de tráfico. Esta é a nosa proposta de acordo, como sabe, visitando cada quilómetro de vía provincial da nosa ben querida provincia de Lugo, falando ca xente, vendo os baches, vendo os atestados que levantan en algunhas ocasións as forzas e corpos de seguridade do Estado, e vendo as peticións dos veciños que, de xeito inexplicable, ven que, efectivamente, a planificación nas inversións de infraestructuras viarias nunca se escolle por criterios de necesidade. Así se explica que en algúns concellos non haxa ningún bache, que nos parece moi ben, pero que outros esteñan poñendo en perigo a vida dos seus veciños, a pesar de ser advertido, en algúns casos incluso por escrito e por rexistro, a administración competente. Neste primer turno, nada máis. Don Mario Oteiras. Gracias, señor presidente. Como a señora Candia non se dedica á política, pois obviamente ven falar das carreteras provinciales outra vez con un par de mentiras tergiversando ou dicindo cousas que eu vou dicir pero que ela non citou. Mire, voulle dicir dúas cousas. Ustedes que non xogan cas vidas humanas non as cite. Dixo o señor Pensado que ustedes isto non utilizaban. Pero é que lle vou dicir outra cousa. Revise as estadísticas desta provincia e mire, por desgracia, en que carreteras hai os fallecimientos. Donde están os mortos. Mírio, que entonces non diría as tonterías que dice. Pois, extrañame que me fale de algunha carretera. Obviamente, usted mesmo dixo, comparto os seus argumentos totalmente. Mal tempo, faltas infraestructuras, porque dá má sensación que as carreteras estreitas e que ten esta provincia as fixo este goberno. Eu creo que os heredamos todos. E o que estamos é melloralas porque, como xa lle dixen reiteradamente, unhas 56 veces, me parece que outra moción, entre mocións e rogos, as que levamos aquí de carreteras, resulta que nosotros multiplicamos por 6 o aglomerado que votamos nestas carreteras. Estáse a traballar en todas e cada unha delas. Mire, despois extrañame que me cita a carretera dos Peares, porque cando votamos uns kilómetros de aglomerado na carretera dos Peares, puxo o grito no ceo usted e o alcalde afectado por esa carretera. Eu xa sei que non lles gusta o aglomerado, que ustedes prefieren a gravilla solta que termine no río, pero a realidade será que pouco a pouco, cos recursos que temos, que son unha quinta parte dos que tiñan ustedes, ustedes manexaban 17 millóns de euros en carreteras cando gobernaban e non se ven nas carreteras porque non vían o aglomerado, só a gravilla solta, contra 5 ou 6 que temos agora. E a pesar deso, máis dun tercio dos kilómetros de carreteras desta provincia están nunhas condicións de seguridade que xa quixera a Xunta de Fomento ter as súas. Nada máis e moitas gracias. Tomamos nota deste rogo. Por min, o tema está zanjado. Ben, por parte do Partido Popular, segundo turno, 3 minutos máximo. Se maior debate, toda vez que se recoñece a necesidade urxente de acometer estas obras de mellora nestas carreteras provinciais, facendo a puntualización que, como o señor Martínez ben sabe, non se trata dun rogo, que é unha moción en donde vostede terá que decir se as vai arranxar ou non, indudablemente, hasta aí supoño que por moi pouco tempo que lle dedicara a preparar o pleno puido ler a moción. É indiscutible que é unha moción rexistrada en tempo e forma con unhas peticións moi concretas. Toda vez que coincidimos en que hai que arranxar estas carreteras, toda vez
que tampouco se nos dice que é unha falta de recursos, e tamén é moi importante decir a cantidade económica que leva invertido esta institución dende o ano 2007, porque, mire, hoxe o presidente deu nos varios mítings, como lle decía, había público e había que aproveitar o minuto de gloria. Na situación económica esqueceu decir que collera unha institución con 83 millóns de euros en fondos líquidos, que creo que é un dato moi importante a ter en conta. Pero tampouco é algo que pretenda agora explicarlle, porque o presidente sabe o que pasa é que omite. Tamén o presidente sabe cales son os datos da última conta xeral. Sabe perfectamente que dende o ano 2007 ao ano 2013, con datos de conta xeral aprobada, multiplicou o endebedamento desta institución por 4. Eses son os números que están publicados aí, que pode contrastar calquera, non? Pero non é menos certo que no que é a xestión de investimentos reais, dende o ano 2007, esta institución xestionou 138.242.266,94. É moito diñeiro, É moito diñeiro. Cando facemos a traducción a pesetas e os veciños ven as fochancas, que lle pode traer unhas cuantas fotos en donde podría calquer persona, xa non digo en coche, sino andando, lesionarse de xeito grave, en algúns casos que invaden ambos carrís, e lle dicimos que, ademais, para a reparación de infraestructuras e bens destinados aos usos xerais, houve outros 45 millóns de euros, non as cifras non nos collen nunha calculadora normal, esas que ten unha ama de casa para calcular o pan, non lles colle as cifras en pesetas, pero casi non collen tampouco en euros. E paralelamente sempre nos leva un pouco a reflexionar en onde está ese diñeiro, porque as redes viarias se encontran tan mal estado, porque chover, indudablemente, choveu sempre, cando se xestionou unha cantidade tan importante. Pero a realidade é a que é, e vostede sabe como a min, por iso lle gustaría que isto fora un rogo, pero isto é unha moción. No fondo, aquí, vostede vota en contra, normalmente. Si estas mocións sempre se poñen ao final, porque non é dos asuntos que lles guste presumir, aínda que o presidente, porque a realidade xa afoga, si recoñeceu que as infraestructuras non fora a súa prioridade. Acompañouno con que fora servicios sociais cando lles debe máis de 9 millóns aos concellos da provincia, pero, bueno, polo menos reconoceu que as infraestructuras non eran a súa prioridade. Esa é unha realidade moi importante, é un exercicio de sinceridade que lle agradezco, despois de tanto orgullo na súa xestión e tanta posta en escena como se tuvo hoxe na sesión plenaria. Con que o escoiten e con que de xeito... Despístome, pero xa casi hai un minuto, ten que ir rematando. Demais, me refiero, que nunca é oso avisar antes... Agora xa se está acabando, pero eu creo que vostede debería dimitir de moderador, porque o fai bastante mal. Sempre se despista e despois non termino o que lle quero decir. Apaga o meu aparato e queda o mensaxe sin trasladar. Deixemos o aparato quieto. No, remate. A ver, era dicirlle que pasaba un minuto, que si non pretendía nada máis. Que agardo que apoie esta iniciativa. Pois... Moi brevemente, señor presidente, porque outra vez falamos de todo menos do que se debe. Mire, e non vou citar, non vou rebatir con cousas que ela non citou. Dice que non é unha falta de recursos. Se pasar de 16, 17 millóns de euros a 5, 6, non é unha falta de recursos. Debido, básicamente, creo que a crisis e a situación política que ustedes crearon, incluso que as leyes que crearon para controlar os gastos de concellos e diputacións, venga de os llovexa. E pois usted fala de 83 millóns líquidos. Mire, eu voulle falar de 122 millóns de euros de deuda que deixaron, coxe quedou a cero, e de 50 millóns que tiñan tamén previstos para pedir un préstamo que serían 177 que afortunadamente non se puderon pedir. E xa verdad, a capacidade de manipulación asómbrame, xa sei que usted non se dedica á política, do presidente, porque non só manipula a deuda, que a multiplica por 4 cando está a cero, sino que encima manipula a orden do día para que estas mocións veñan de últimas ao pleno. Señor presidente, eu creo que estes plenos que ten que ter un pouco máis de colaboración co Partido Popular. Por certo, quen enseñou os atestados? Onde consigo usted os atestados? Porque nos
cheganos os que nos mandan aquí oficialmente, pero parece ser que usted ten algunha forma de información que nosotros non manexamos, non será o Goberno Civil, Tráfico ou algún servicio, me imagino, oficial que os... Non me... Home, non copie do presidente, pero por favor. Pero usted, hombre, está ben que se interrumpamos todos, pero tampouco me meta bien no xogo, non vamos facer ahora un trío. Mesura. A ver se temos que facer un trío aquí. Mire, non sei se lle quedou agora que lle queda un turno escaso para meter algunha carretera máis. A situación é a que está aquí un técnico, un funcionario de Vías e Obras que lle mandei vir por se usted, a parte das que ten aí, desea meter algunha máis, que probablemente ya han dito a alguén, entonces citas ahora, xa toma nota o técnico e despois nos próximos días e a partir da hora pois intentaremos solucionalo porque desde fai un mes levan 11 equipos de riego traballando nas provincias, perdón, nos concellos todos da provincia de Lugo, sin distinción de color político, e aparte vamos a poñer nos próximos días proxectos por 6 millóns de euros, isto sí, non con gravilla suelta, sino con aglomerado en quente, señalización horizontal e vertical, para que as condicións das nosas vías provinciales sigan mellorando. Nada máis e moitas gracias. Pois si, gracias á constancia nas reivindicacións Continúe vostede. Por favor, pregolles quedar de silencio. Se as reivindicacións e as probas irrefutables que lleveu rexistrando o Partido Popular nestes últimos anos lle sirven para rectificar, aínda que seña tarde e que probablemente non lle dé tempo a facelo nesta legislatura, pois como mínimo, aínda que nos voten en contra, no fondo acaban nos dando a razón. Exemplos de xestión esta institución non pode dar en moitas áreas. Citei servicios sociales que debe 9 millóns de euros, pero, dende logo, no mantemento das súas instalacións e, dende logo, no mantemento do bon estado das rede viaria provincial, sen dúbida, non pode dar exemplo a ningunha administración, nin a concellos, nin a Xunta de Galicia. Agardo que eses 6 millóns de euros se invirtan como se debe e que as carreteras que nos fomos enumerando se corrixan as deficiencias e, sobre todo, porque é o máis importante, se restablezca a seguridade. Momento de votar, de escoitar o pleno que ten que decir. Votos a favor da moción presentada polo Partido Popular, 11 votos a favor. Votos en contra, 13 votos en contra, por tanto, moción rexeitada. Siguiente punto de orden do día, señor secretario. Asunto 14. Conta do informe de avaliación do cumprimento dos obxectivos que contempla a Lei 2/2012 de Estabilidade Orzamentaria e Sostenibilidade Financeira a 31 de decembro de 2014, aos efectos de suministro de información ao Ministerio de Facenda e Administracións Públicas. Moi ben, siguiente, sí. Número 15. Conta do informe de avaliación do cumprimento do obxectivo de estabilidade orzamentaria da regra de gasto, débeda pública e período medio de pago con motivo da liquidación do orzamento da Deputación Provincial de Lugo no exercicio 2014. Non, siga, porque se falo van dicir que é un meeting. Entonces, calquera se arrisca. Veña, continúe. Sí. 16. Conta do informe relativo ao grau de cumprimento dos criterios da disposición adicional 16ª do Real Decreto Lei 2/2005 de 5 de marzo, que aproba o texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais. Número 17. Conta da información económica da Diputación de Lugo a 31 de decembro de 2014. Número 18. Conta do informe do cuarto trimestre de 2014 relativo ao cumprimento de prazos da Lei 15/2010 da Deputación de Lugo, da Sociedade Urbanística Provincial de Lugo S.A., do Consorcio Provincial para a Prestación do Servicio contra Incendios e Salvamento de Lugo e da Fundación para o Desenvolvemento das Tecnoloxías da Información e da Comunicación, TIC, e informes dos meses de outubro, novembro e decembro de 2014 do Real Decreto 635/2014. Número 19. Conta de resolucións da Presidencia adoptadas durante o mes de febreiro de 2015. Número 20, comunicacións da Presidencia. E número 21, rogos e preguntas regulamentariamente formulados. Moi ben, hai dous rogos, non? En relación con carreteras provinciais, dos cales se toma nota.
e se lle dá o tránsito dos propios rogos, non, aos departamentos afectados. E hai preguntas, pero non hai preguntas novas, porque non temos preguntas vellas, como diga vostede. Sí, si tiña constancia da existencia de protestas de establecementos ou particulares ante esta institución porque o gasto real do quilómetro cero non se correspondía ca factura. Non hai constancia oficial, non a teño, non sei se vostede, pero en todo caso non teño esa constancia. E a pregunta cuarta: houbo algunha maniobra xurídica, entre elas modificacións ad hoc da relación de postos de traballo para que algún traballador desta casa, cuxo posto de traballo tiña unha característica eventual e de confianza directa do presidente, goce hoxe dunha estabilidade laboral? Non, nada máis. Perfecto. Pois, non habendo máis asuntos que tratar, se levanta a sesión. Que teñen moi bon día. Moitas gracias.